Boa tarde a todas e a todas. Vamos a iniciar este último pleno do ano 2022. Desexarvos a todos os que estades aquí presentes e os que nos siguen telemáticamente unhas felices festas e un próspero ano 2023. E comezamos coa orden do día, coa aprobación no punto número 1, se procede do borrador da acta das últimas sesións celebradas na sesión ordinaria do 24 de novembro. Aprobámolas, sí, Maite? Ben, fican aprobadas. O punto número 2, da acción de conta das resolucións da alcaldía, segundo o expediente que se acha na sesión, estiveron a disposición dos concelleiros e concelleiras. Damos a conta de resolución. O punto número 3, moción do Bloque Nacionalista Galegos sobre a ampliación do horario do posto da Garda Civil de Ribadavia. Os acordos... A Comisión Informativa de Contas e Economía e Dereitos Sociales, celebrado o pasado 22 de dezembro, dictaminou favorablemente, con voto a favor do BNG e reservas para o pleno os membros do PP, PSOE e BNG, o seguinte acordo: demandar a ampliación do horario de atención ao público do posto da Guardia Civil de Ribadavia para que o servicio se preste nas mesmas condicións que noutras cabeceiras de comarca, ás 14 horas, e cuando menos en horarios de tarde e de fin de semana, facilitando o servicio a toda a comarca do Ribeiro. Grazas. Ten a palabra a autora da moción, Maite. Bueno, pois, efectivamente, boa tarde a todos, compañeiros, e a xente que os está presente, a xente que nos poida seguir por as súas casas. Estaba recordando fai uns intres que o ano pasado non puden asistir a este pleno, ao último pleno do ano, porque estaba positiva con COVID. Entonces, pois mira, este ano podemos estar, que bo que poidamos estar todos, e oxalá para o ano tamén. Decir desta moción que sí que primeiro a fixemos por escrito, fixemos un escrito no Concello e enviarnos a resposta dicindo que é unha cuestión de competencia da Administración Xeral do Estado, do Ministerio do Interior. Evidentemente xa sabemos que é unha competencia desa administración. O que pasa que, bueno, como nos últimos días ou fines de semana soubemos duns roubos que se producían en vivendas de Ribadavia, pois parecíanos importante demandar esta ampliación do horario no noso posto da Garda Civil. En outros concellos, comprobamos que estaba posto no principio a rúa, agora xa comprobamos que non, no Barco, no Xinzo, Carballiño e Verín, pois así é. Sobre todo pensando en que o servicio de policía local tamén está en mínimos, vale? E tamén igual hai que pensar que se podría facer con este servicio, porque debido, evidentemente, a motivos personais, pois agora, polo que eu sei, tamén van quedar só 2 axentes. En estas datas, que hai máis traballos por cuestións obvias, pois igual tamén facía falta darlle unha voltiña a este tema. Por que demandamos? Bueno, pois demandamos porque poden surdir calquera imprevisto, e o horario de mañán, pois, realmente nos parece un pouco curto. Entonces, por a tarde, igual, non todas as tardes, pero algunha tarde poderíase ampliar para que a cidadanía que tivera algún problema pudera acudir a denuncialo e non ter que esperar dun venres a un lunes, como ocurriu en algunha ocasión. O fin de semana, pois tamén, en algún caso, pois o mellor non todos os fins de semana, pero que puderan ser fin de semana que se puderan alternar, e penso que desta maneira a nosa cidadanía estaría mellor atendida. E é unha cuestión moi sinxela, demandar a quen teña as competencias, que xa sabemos que nós non lle podemos tampouco obrigar a ninguén a que así o faga. Grazas. Grazas, Maite. Eu tamén penso que está apagado este. Non sei se temos alguén que nos diga. Os micros... Este vai. Este va.
mirei no... O pitorro está apagado. O vosso está encendido? Este encende en rojo. Se enciende. Vale, continuamos. Quen dá para o Partido Popular? Marilu, Perdón, pensei que seguíamos o... non sei, quen... Como vos digades, a mí non me igual. Eu podo, se queredes, intervenir. Me da igual, como quirades. Bueno, pois A mí Partido tamén, Popular. bueno, Mariluz. sí, veña. Bueno, gracias por as felicitacións, unímonos tamén tanto a todos que xa que as navidades xa pasaron, esperamos que tuverades un bo Nadal, pero unímonos as felicitacións de Feliz Ano Novo. Nada, obviamente, pois como sempre, non cando se trata de aumentar os servicios e que este Concello ofrece aos veciños e as veciñas de Ribadavia, pois obviamente o Partido Popular está de acordo. E máis, pois, cando se trata de imprevistos, de accidentes, ou, bueno, como apunta Maite, dos roubos, os ladróns non teñen horario de oficina, entonces, a verdade é que cando unha persoa ten un problema, necesita axuda canto antes e encontrar alguén que lle conteste canto antes é necesario. Vemos que é unha boa medida, polo tanto, vamos a votar a favor. Grazas, Mariluz. Brais? Vale, grazas. Boa tarde a todos, agardo que se poida escoitar. Bueno, se non é así, pois o sinto ben. En todo caso, súmome aos parabéns, os mellores desexos para estas datas e, sobre todo, para o 2023. Ben, concordo en que este é unha competencia, obviamente, estatal, en todo caso, da subdelegación do Goberno. Na nosa opinión, é unha cuestión que leva moitos anos acontecendo, é un problema, hai unha reivindicación, eu polo menos que vou fazer casi 8 anos neste pleno, lembrome que esa se reclamaba con outros gobernos do Estado, que sucede agora, e é certo que concordo no espírito da moción, no sentido de que moitas veces, ou polo menos é a miña opinión, a seguridade cidadá é tan importante que non debera recaer, non pode ser que recaia única e exclusivamente nos concellos. Non pode ser. E, desde logo, os habitantes e os cidadáns do reino que vivimos no rural, porque Ribadavia, non nos guste, non lle gusta a algúns, é rural, non temos menos dereitos á seguridade que outros cidadáns que poidan vivir en cidades ou en vilas maiores. En todo caso, nos creemos que é unha cuestión da delegación, creemos que é unha cuestión estatal, parecenos ben que se reclame. A miña experiencia en este ano e medio de goberno, teño que decilo con toda franqueza, non é a mellor, non é a mellor coa Garda Civil, e me explico. É moi boa no trato humano cos axentes, moi boa. Son xente coa que se che pode axudar, che axuda. Pero non é moi boa no sentido de que en cada episodio, en cada evento que este Concello e esta sociedade moitas veces necesitou de colaboración, moitas veces non estiveron todo o tempo que se necesitaba e en todo momento. E isto teño que decir, evidentemente, como opinión persoal, que é a miña desta experiencia de ano e medio. Sendo moi boa, insisto, no trato cos axentes e co destacamento de Ribadavia, tamén hai que decirlo. Pero é certo, a min, igual que traslada o BNG hoxe aquí, me dá moita rabia que haxa moitos axentes, porque se ven axentes e teñan un horario, desde logo, que nos axudarían moito á sociedade, e incluso, eu diría, ao Concello, coñecendo a experiencia de outros concellos desta provincia tamén, por certo, donde moitas veces ves maior implicación da Garda Civil en outras tarefas e, bueno, evidentemente non teño a capacidade nin o coñecemento para analizar por que falla e en que se falla, polo tanto, o digo, isto expreso con todo o respeto e, sobre todo, partindo da base de que o trato persoal con eles é moi bo e o cal sempre hai que estar agradecidos dese trato exquisito que teñen, eu creo, con todos os membros do Pleno e co Goberno en particular. En todo caso,
recibo é que se cargue, sobrecargue a Policía Municipal neste concello en calquera con tarefas que son de seguridade cidadá, cando as competencias da Policía Local son outras. En ese sentido, bueno, eu si teño que defender a alguén, agora sempre será a Policía de Ribadavia. Grazas, Brais. Antes de que peches, Maite, eu quero comentarvos que, bueno, como ben dis, as competencias son da Administración Xeral do Estado. Esta semana decir que esta semana tiven unha reunión cun cargo da Garda Civil e trasladeille pois a necesidade de reforzar pois a baixa que xurde, bueno, por motivos familiares dun axente da Policía Municipal. Ben, trasladaremos a su delegación a su delegación provincial a necesidade de reforzar o reforzo, valga a redundancia, e a seguridade, e tamén en especial en quendas contrarias, porque xa temos a plantilla ou dos turnos como quedan deste mes de xaneiro para reforzar, trasladaremos a plantilla para reforzar en turnos contrarios coa Garda Civil, vale? Eso se enviará a su delegación e tamén a comandancia da Garda Civil de Ourense para que se reforce. Trasladaremos, como non pode ser de outro xeito, a demanda deste pleno, que non é como se solicita a voceira do BNG. Teño que decir, bueno, discrepo un poquinho co concelleiro, porque a Garda Civil, sí, o trato é exquisito, son profesionais, son persoal moi válido, creo que nas xuntanzas mantidas e nas solicitudes que fixemos, bueno, esta historia neste caso, de demanda de reforzos de Garda Civil, pois eu, na miña opinión, penso que hubo axentes da Garda Civil, pois, como cada ano, de diferentes tipos, bastante numerosos para as actividades que realizamos en Ribadavia. Por iso, discrepo neste caso, teño que dicir o contrario, porque na miña opinión non é así. Trasladaremos, como digo, a su delegación a necesidade do reforzo das plantillas dos turnos contrarios da nosa Policía Municipal e tamén a comandancia de Ourense. Agora, o teu turno de peche, Maite. Ben, grazas. Bueno, eu non sei se se escoitou o que dixen antes, pero ahora tampouco vou a volver a repetir. Entonces, porque, vamos, sería redundar e vos tampouco tendes por que escoitarme dúas veces ou tres. Grazas por apoio e, sobre todo, por esas demandas que eu creo que son boas para a nosa cidadanía. E nos, como comarca, pois tamén nos debemos ter unha atención como corresponde. Eu tamén vou a decir que, persoalmente, as veces que necesitei acudir á Guardia Civil, que afortunadamente non foron moitas, pero sempre en trato tamén persoal sin problema. En relación a temas co Concello, pois sí que eu aí non teño tido moitas experiencias, entonces do que non sei non vou a falar, pero eu en tema personal, así coas axentes de aquí, ningún, coa Policía Local, tampouco. O que pasa que, claro, parecemos que somos un concello pequeno, pero hai moitas cousas que atender e a veces cousas que a nos como concelleiros e a cidadanía como cidadanía tamén se lle escapa moitas veces. Entonces, grazas polo apoio e nada máis, oxalá se poidan facer os reforzos e poida haber máis atención, como demandamos. Grazas. Grazas, Maite. Non sei se isto funciona. Vamos a pasar a votación. Votos a prol da moción. Votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. Seguimos co punto número 4, moción do Partido Popular solicitando que o Concello de Ribadavia poña en marcha unha campaña de monocomercio. Lea os acordos, señorita. Pola Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociales, na súa sesión celebrada o 22 de decembro, acordouse por maioría que cos votos a prol do PP referéndose para o pleno os membros da BNG, PSOE e do Unión Común a seguinte proposta de acordo.
instar ao goberno municipal a que proceda de inmediato a poñer en marcha unha campaña de comercio como as levadas a cabo nos anos 2020 e 2021 para dinamizar o consumo no comercio local. Grazas. Luz, perdona. Nada, gracias. Bueno, pues como indicou xa o secretario, no? Interventor, trátase dunha moción para que o Concello de Ribadavia poña en marcha unha campaña de bono do comercio local. Xa no ano 2020, cando o Partido Popular de Ribadavia estuvo gobernando, puxose en marcha a campaña de Ribadavia chea de vida, precisamente con ese obxectivo. Unha campaña que foi ben acollida, no 21 volveuse a repetir, mosouse como unha campaña eficaz para incentivar o consumo no comercio local, xa que foi ben recibida tanto por os consumidores como por os propios membros do comercio local. Claro, por os consumidores é unha medida para premiar o consumo no comercio local e máis tendo en conta no contexto de alza de precios no que estamos inmersos. E, bueno, por outra parte, claro, faría que todos os ingresos repercutirían no comercio local, dinamizando o consumo e facendo que a vida dos comerciantes que sea un poquinho máis áxil, refírome nas compras. Vemos que este ano, vimos con mágoa que non se fixo, que non se puxo en marcha esta campaña. Claro, este ano xa é complicadísimo, por eso instamos ao goberno municipal a que canto antes se poña en marcha. Creo que foi nas comisións, alguén comentou, me pareceu comentar, que se estaba traballando nos orzamentos do 2023. Entón, tamén, se pode ser, implementar unha partida exclusivamente para isto e que canto antes se poña en marcha. O mellor, xaneiro, febreiro, tendo en conta que das Navidades é unha época de baixa afluencia nos comercios, ao mellor podría ser unha boa época para implementala. E, de momento nada máis, somente esperando que sea boa acollida por o resto dos grupos. Gracias. Vale, gracias, Luz. Eu quería comentarvos que, aclarar que esta semana se asinou o convenio anual de colaboración cos establecementos asociados, que eran de 10.000 euros, nesta asignatura foron de 5.000, a seguinte parte que correspondía, e se tratou co presidente dos establecementos deixar esta campaña do bono comercio para temporadas baixas na que o consumo é máis baixo de ventas, hai máis baixas as ventas, para incentivar con outras campañas as compras no comercio local. Xa que está vixente aínda o bono da Xunta, o bono cultura e os bonos do Estado. Foi o que falamos de deixalas para finales de xaneiro, febreiro, para mover un pouquiño, incentivar un pouquiño as compras de cara a temporadas máis malas de ventas. Vale, solo quero aclararvos eso. Agora que enda de Maite Benegá. Bueno, aquí pon a proceder de inmediato, pero creo que aínda así se chegábamos un pouco tarde, non? Porque as datas xa se nos botaron encima. Iba a comentar o que acaba de comentar a alcaldesa agora, que é verdade que dende establecementos asociados tamén se promoven campañas para incentivar non só a compra, senón tamén que a xente que merque que teña un agasallo, un sorteo. Eso tamén é bonito, porque a xente dice, mira, xa que veño a mercar aquí, por lo menos que teña opción e iso toca, eu digo a xente, isto toca, isto non é de tongo, isto toca. Nos desde o Benegat sempre promovemos, sabedes que levamos moitos anos coas campañas de mellor local, mellor galego, porque nos parece que mercar no local que se debe incentivar sempre, porque axudamos os comerciantes da nosa vila e tamén favorecemos que haxa favorecemos que haxa máis vida e, sobre todo, que esas grandes superficies, que son as que se levan as grandes ganancias, e a internet, que por desgracia tamén está a orde do día, que se leva grandes ganancias por as ventas que fai e que por encima non pagan os impostos, nós temos que defender
sempre o noso comercio local e incentivar a que a xente compre aquí. Entonces, calquera campaña que se faga desde o Concello ou desde calquera outra asociación para nós sempre vai ser benvida. O noso voto vai ser a favor. Grazas, Maite. Quenda de Brais. Vamos por partes, a ver se dou sintetizado, porque no espírito, e me gusta, por menos a mí me agrada, que o Partido Popular, inda que sea, bueno, a poucos meses das eleccións, cambia a estrategia e veña con propostas en positivo. Creo que é algo positivo para o pleno, pero hai que facer bastantes matices, non, ao que se dice nesta moción, entre outras cousas, sobre todo por aquilo que cala e se obvia, non? Para explicalo ben. En primeiro lugar, foi unha proposta, eu recordo perfectamente, de Reviron Común, e foi aprobado grazas daquelas en maio de 2020 a unha modificación orzamentaria que respaldaron PSOE e Reviron Común conxuntamente o anterior goberno, de onde sale estes recursos, nun contexto de post-COVID. Vale? Isto é importante mencionar. É importante mencionar tamén que o ano pasado se fixo tamén esta campaña. E é importante destacar tamén que este ano, justamente neste momento, cos mesmos plazos que se manexaron por parte do Concello, hai dúas administracións, polo menos a mí me constan, que é o Estado e a Xunta, que teñen un bono semellante. A Xunta, por certo, ten un bono cultural, ten un bono comercio. Acaban o 31 de decembro, os mesmos prazos que acostumábamos a funcionar no Concello de Ribadavia. Polo tanto, eu creo que unha obviedade e debería ser un motivo dos que se dicen bons xestores. A boa xestión tamén é evitar redundar orzamentos para un mesmo objetivo, evitar duplicidar gastos de diñeiro público, eso é tamén boa xestión. Si hai en funcionamento diferentes bonos, o lóxico é evitar redundantes. Non entendemos, máis alá de que, en vez de ser unha proposta positiva e constructiva por parte do Partido Popular, que irá xogar a demagoxia e omitir certas cuestións. Desde o noso punto de vista, o Concello de Ribadavia ten moitas cousas que abordar sin redundar no que xa está facendo outras administracións. Por lo menos deberían saber ser conscientes do que fai. Non son consciente eu, que quizáis sí, porque tampouco teño coñecemento de toda a política provincial, pero descoñezo se a Deputación Provincial ten un bono, César Fernández, que está na Xunta de Goberno da Diputación, e que exige que o Concello de Ribadavia faga unha cousa que é o mellor onde pode, que na Diputación, no goberno da Diputación non fai. Non sei se isto é así. Se é así, creo que sería bastante triste, e se non é así, evidentemente, pois, gústame e parabenizo que a Deputación tamén faga o que fan outras comunidades autónomas e tamén fai a Xunta de Galicia. É o lóxico, sería o coherente. En todo caso, é importante facer este matiz, e como xa dixo a alcaldesa, é importante tamén destacar que este ano o Concello non é que chegara tarde, é que se decidiu cambiar a estrategia fundamentándonos nestes argumentos. Evidentemente, pois se fixo un mercadiño que saliu moi ben e que o Concello, ni máis ni menos, aporta 5.000 euros. Non sei se vostedes, cando gobernaban, canto aportaban, pero eu creo que é unha cantidade importante. E é bo decilo, porque diñeiro público dos cidadáns non é do goberno, é dos cidadáns, e é bo explicar para que se destina o diñeiro público. E iso redunda, e eu creo que saliu ben, e que redundou positivamente tamén no comercio local. En todo caso, a portavoz do PP, que tamén está na directiva de estabelecementos asociados do Ribeiro, non sei a cargo de que, pero sei que está, creo que consciente, polo menos se lle trasladou, debería serlo, non o sei, o mellor non se trasladou, eu si o trasladei, que se estuvo traballando con a banca na posibilidade de facer tarxetas para o comercio, si non era para ahora, era para todo 2023. É unha posibilidade, pero nas conversas, e quero comunicarlo tamén públicamente a todos os grupos e a sociedade, nesas conversas, evidentemente,
esa empresa que foi, e quero agradecer o seu bo talante e a todas as facilidades que lle ofreceu a este Concello, pero tamén ten uns parámetros e ten uns orzamentos. E moitas veces un Concello de 5.000 habitantes, pois lles costa chegar, que se tuéramos os 14.000 e pico, 15.000 case, de Verín, Carballeño e o Barco, nos sería moito máis doado. En todo caso, unha pena que non haxa unha estrategia comarcal dos concellos que na súa maioría existe no PP, nesta comarca, e o mellor si poderíamos facer algo comarcal e cunha poboación parecida e xa digna de ser unha boa campaña. En todo caso, o Concello de Ribadavia yo pode trasladar aos demais concellos e todos sumar esforzo en favor do comercio local do Ribeiro, que non é só o de Ribadavia. E sin máis, moitas gracias. Grazas, Brais. Quenda de Mariluz. Gracias. Bueno, creo que eu nunca viñen aquí a decirlle a xente o que ten que decir, facer, e moito menos pensar, por eso que simplemente un apunte, si eu estou na directiva, bueno, de feito, a Maite estaba cando entrei na directiva, saben as condicións nas que entrei. Aquí o que queren é xente que quera traballar, por eso que eu non vou entrar aí, porque hoxe non estou aquí como membro da directiva, é dicir, eu estou como concelleira do Partido Popular de Ribadavia, e como grupo temos dereito a traer o que meu grupo con estime oportuno ou non, independentemente desto que isto se este tratando con unha asociación, porque isto non, digamos que non é solamente para os comerciantes que forman parte da asociación de comerciantes, é dicir, aquí non se trátase de todo o tecido comercial de Ribadavia. Bien, tendo en conta eso, hubo no ano 2020, hubo no ano 2021 e no ano 2022 non hubo. O bono do comercio da Xunta xa había o ano pasado, é dicir, que non se sabía se iba a habelo ou non, pero había outras posibilidades de querer o facer en outras épocas, tamén se pudo facer antes de Nadal, non o deixar para as últimas datas. É dicir, que non o vemos como algo, unha crítica, foi a vosa decisión, non temos nada que decir, simplemente que nós, como membros desta corporación, creemos que foi unha medida acertada e ben collida tanto por consumidores como por os propios comerciantes e pareceunos unha mágoa que este ano non se fixera. De maneira que traemos esta iniciativa para que canto antes se faga. E Maite de forma inmediata, pois, enero é dentro de 3 días. Vale, é simplemente eso, é dicir, non sei a que ven tanto sempre de ataques nin deso, nos vimos aquí sempre facer unha oposición constructiva, levámoslo facendo desde que formamos parte desta corporación, creo que nunca lle faltamos o respeto a nadie, nin simplemente damos a nosa opinión e o que nos creemos que se podría facer para mellorar a situación e a vida dos veciños e as veciñas de Ribadavia, nada máis. Gracias, Luz. Eu creo que nunca non se tratou este tema de faltarlle o respeto a nadie. Pediría un segundo turno de intervención. Maite Venega, primeiro. Moi breve vai a ser. Sí. Grazas. Vamos, en primeiro lugar, evidentemente, os grupos teñen dereito a traer ao pleno que consideran. Isto é unha democracia. Os outros grupos tamén teñen dereito a decir o que pensan e opinan. Decir a súa opinión e expresala si que eso se xa visto ou pretenda pasarse como un ataque ou unha falta de respeto. En todo caso, hai cousas que hai que decir e cada grupo, como vostede ben dixo e concordo, os grupos teñen dereito a decir aquí dentro dos parámetros democráticos o que consideren e iso recurrir eternamente a que a mínima discrepancia ou debate se queira victimizar, creo que iso é un pouco infantilismo, tratar a sociedade, a cidadanía e os representantes de maneira infantil. Non hai saludas de tono ni faltas de respeto. Pero é importante destacar isto. O silencio ou as estrategias que vostedes teñan a mí pareceme ben, pero tamén teño dereito a criticalas, creo eu, e de verdade, insisto, que non lle parezca mal, en absoluto pretendía ser un apelo persoal a vostede, en absoluto, non era así, pero hai cousas que hai que decir. Grazas, Maite. Entón, quenda de peche, vale? No, un apunte simplemente. Obviamente, eu non critico que cada un opine o que teña que opinar. É dicir, eu simplemente digo que
Unha cousa é opinar e outra cousa é dicirlle aos demais grupos o que teñen ou non teñen que facer. Entón, a súa opinión eu admitoa e sempre, é dicir, con o mismo respeto que eu opino, respeto as opinións dos demais, pero de aí que me digan ou que acepte o que teño ou non teño que facer, ser distinto, nada máis. Grazas, Luz. Pasamos á votación. Votos a prol da moción? Votos en contra? Abstencións? Continuamos. Punto número 5, moción do Partido Popular solicitando a mellora da limpeza viaria no Concello de Ribadavia. Señor interventor, os acordos. A Comisión Informativa de Obras e Servicios Municipais, na sesión celebrada con data 22 de diciembre de 2022, dictaminou favorablemente, cos votos a prol do Partido Popular, basándose para o pleno dos membros do BNG, PSOE e Unión Común, a seguinte proposta: instar ao Goberno municipal a que proceda de inmediato a crear un plan de mellora de limpeza de rúas e plazas do Concello de Ribadavia. Este plan, que deberá ser consensuado por todos os grupos, contemplará como mínimo unhas medidas que deberán ir desde unha maior dotación de recursos económicos para reforzar o servicio ata unha mellora da organización e funcionamento do servicio para conseguir que as rúas e plazas do Concello de Ribadavia melloren o seu aspecto. Vale. Grazas. Miguel, Partido Popular. Vale, boas noites a todos, vai por diante que considero que un apartado do Concello de Ribadavia de servicios é un apartado complicado de xestionar, porque eu vivín, hai outro concello aquí que tamén viviu, é unha cuestión de xestión de personal, é unha cuestión complicada de levar, pero nos consideramos de que últimamente o servicio vemos que está en peores condiciones que estaba anteriormente. Tamén vai por diante de que non é un ataque a ningún traballador do Concello. Isto que non saque de contexto, non estamos falando aquí de carácter organizativo, presupuestario, e non estamos falando de que os traballadores fagan ben ou mal o traballo. Os traballadores de Ribadavia fan o que lle mandan e fan dunha forma estupenda, é dicir, non estamos aquí falando dos traballadores, que conste tamén, despois que as cousas non saquen de contexto, ni moito menos. Tamén decir que falamos da totalidade do Concello de Ribadavia, non falamos das rúas que nos están rodeando por aquí, das Plaza Maior, ni da Rúa Meri Escaula, ni da Rúa Progreso. Falamos da totalidade do Concello de Ribadavia. Porque a veces tamén, cando falamos de limpeza, a xente pensa que só falamos de Ribadavia, do núcleo de Ribadavia, falamos de todo o Concello. Entonces, os povos, desafortunadamente, non é algo novo, sempre ocurriu así. Os povos se vai a eles cando non queda outro remedio. Cando se queixa un veciño, cando non pasa un coche, cando as silvas están entrando nas viviendas, cando non se pode transitar por camiños, aí cando se vai aos povos. Sempre pasou así, sigue pasando así. Por queixa un veciño, porque vimos aquí os da oposición, no seu momento vos, ahora nós, queixándonos de certas cuestións e tal. Pero, últimamente, eso pasa máis. É dicir, eu vivo en Ventosela, o día a día, penso que a última vez que se foi a Ventosela, nunha rúa onde vivo eu, pois xa pasaron varios meses. E a rúa está intransitable. Oxe, a rúa está intransitable. Non son datos subjetivos, é cuestión objetiva, que se pode ver e mirar. Vale. Entonces, esa rúa na que o concelleiro no seu día fixe un vídeo, invito a que faga o vídeo hoxe para que vexa como queda ese vídeo, que quedou estupendo cando se limpou, pero xa pasaron moitos meses e a rúa está desastrosamente. Vale. Entonces, sempre se fixo nos no ano 21, finales do 20, principios do 21, empezamos a implementar a limpeza nos povos, vale? Iba un traballador, dos traballadores, a Ventosela, a Sampaio, facía o que podía, porque claro, hai que repartir entre Ribadavia e os povos, pero iban un ou dos días a semana a limpar certas zonas dos povos. Eso fixose en outubro, novembro, xaneiro e hasta de febreiro. Cando foi a moción de censura, nos democráticamente deixamos estar no goberno e pasamos a oposición, e eso por cuestións organizativas do actual concelleiro ou do goberno que hai, deixose de facer. Consideraron máis oportuno outros traballos. Pero claro, contentos estábamos nós que se retomaba. De feito, foi unha boa noticia, que eu acollina como boa noticia.
nas redes sociais, concelleiro do grupo de goberno, dice, seguimos mellorando os servicios da cidadanía, a partir das festas patronais, o servizo de limpeza irá tamén, por primeira vez na historia, a todos os núcleos do municipio. Ribadavia avanza. Perfecto. Botolos un vehículo con este eslogan, non? Ribadavia verde, tal, parques de jardins e tal. Ollo, unha boa proposta, un bo avance. Que pasa? Que mellor por cuestións económicas, de baixas, de vacacións e tal, non se pudo facer. Pero invitamos ao concelleiro que vai adiante con ese tema. Porque nós queremos que Ribadavia este ben, este limpa, este accesible a todos os visitantes de unha forma óptima. Eso pasou e tal, pero ahora atopámonos de que tamén pasa en Ribadavia. Hai rúas en Ribadavia que hoxe por hoxe, comprobado personalmente por min, están en un estado de suciedade. Por exemplo, podemos decir que o barrio San Francisco, a estación de tren, o entorno da estación de autobuses, que tanto se falaba aquí de que había que tiñen que estar limpo, porque era cando chegaban os visitantes a Ribadavia que tiñen que estar estupendamente impoluto. Podemos pasar por aí, ver debaixo das escaleras do paso a nivel, a cantidad de merda que hai debaixo daquelas escaleras que ves susto cando estás en Ribadavia, atopaste de frente con ela. Na Rúa Oliveira, hoxe, a Rúa Oliveira, a Rúa Transmesones, a Rúa Baixa da Oliveira, a Rúa San Martín, a Travesía Ribeiro, o cruce da Rúa Progreso coa Rúa Ribeiro, está cheo de erva todo aquelo, todo o que cruce, todas as aceras están cheas de erva, non sei se vedes, erva todo por os bordillos. E a ver as rúas da Rúa da Redondela, Rodríguez de la Fuente, Carlos Casares, o Parque Roula vese bastante descuidado, o Parque Roula que está ali, que vese bastante descuidado, e pues, a mellor darlle un toque porque é unha zona turística tamén. O Verdín que atopamos en moitas rúas, a Rúa das Tramuros, bueno, podías evitar as ervas que hai nas aceras, nos bordes das Rúas Tramuros. Hai accesos por exemplo, ao Ponte da Foz, as escaleras están chas de verdín, pode resbalar unha persona ali, mellor eso hai que limpalo. A traseira do pabellón, que eso tamén está nun estado lamentable, a parte onde se fai o habituamento dos materiales, onde se fai o acopio de materiales do Concello, ali aquilo está tamén nun estado bastante lamentable, non? E, bueno, a erva que crece entre os perpiaños das calles, esa erva que, gracias ao traballo de limpeza da hidrolimpadora que se utilizou coa oposición da paridade municipal, que impouse, non se volveu a repetir, porque claro, foi un desastre. Tirouse todo, quedou terra aí, ahora crece erva ali, vémola todos, a erva crece entre as pedras. Entón, todas estas cuestións ven dadas un pouco tamén por, creo eu, unha falta de personal, unha falta de organización no personal, porque as vacacións danse dun xeito desordenado. Non pode haber dúas persoas do servicio de limpeza de vacacións cando é un grupo, cando son 4, creo eu. Despois temos que chamar, ou ten que chamar o Concello, a xente a que veña a facer horas de limpeza sin contrato. E pagarle con unhas gratificacións. Entón, eso hai que evitalo. E como podemos evitalo? Pois nos propoñemos, no acordo da moción, que nos sentemos todos os grupos e que idemos un plan para ter o Concello o máis limpo posible, para propoñer ao mellor un aumento presupuestario para dotar de medios e servicio, para que non sempre este en precario, porque se está en precario a organización ten que ser máxima, non pode haber ningún fallo, porque se hai un fallo pasa o que está pasando. Na noite meiga, o día seguinte na noite meiga, había unha papelera na entrada da Praza Maior que estaba bordando de merda e botou 2 días. Eso non pode ser, porque é a entrada á Praza Maior. A papelera que estaba diante da MIT. Botou días porque non habría nadie para limpala, non estou botando culpa a vostede. Non habría que salir de vacacións, ou era domingo, ou que fora. Entonces, nos ofrecémonos a dun xeito positivo, traballar co goberno, a prol de solucionar esas cuestións, e por iso facemos a proposta que esta de crear un plan de mellora da limpeza de rúas, prazas do Concello de Ribadavia. Este plan deberá ser consensuado por todos os grupos, contemplará como mínimo unhas medidas que deben ir dende unha maior dotación de recursos económicos, xa que están facendo os presupostos, é unha boa
boa ocasión para tomar este tema, para reforzar o servizo ata unha mellora de organización e funcionamento do servicio para conseguir que as ruas e prazas do Concello de Ribadavia melloren o seu aspecto. Nada máis isto que sometemos á votación do Pleno, á consideración do Pleno, e esa é a nosa proposta. Moitas gracias. Grazas, Miguel. Quenda de Maite Venega. Ben, grazas. Bueno, eu penso que demandar estas cousas, esta mellora da limpeza, eu creo que é bo para todos nós, para nós como veciños e para nós como concellos e para todo o mundo, porque un concello limpo pois chama a atención sempre. Ocorre que moitas veces pasa justamente o contrario. Ti vas a un lugar que o atopas cheo de porquería, cheo de papeles, todo tal, e todos tendemos a deixalo aínda peor. Entonces, por eso digo que a sensación de limpeza en cada concello, en cada sitio que vas, é tamén importante. Eu penso que sí que se está limpando e que se está facendo traballo de limpeza. Que pasa? Que en unhas zonas, tanto daqui de Ribadavia como de outros, notase máis que en outras. Por qué? Porque parece que deben ter unha ruta estipulada aos servizos da limpeza e para, non sei, hai zonas por as que nunca deben pasar ou pouco e outras sí pasan habitualmente. Entón, claro, por onde pasan habitualmente, pois vese máis limpo e outras. Eu penso que é o que está pasando. Falta de personal, tamén, todo se agrava. Inclemencias do tempo, pois tamén, porque claro, está facendo desde aí, xa vamos a dicir casi meses, pois o tempo non acompaña, chove moitísimo. Que pasa? Que a partir de que empece a vir mellor tempo, pois é cando empezan as ervas a salir por todos os lados e se acumula o traballo. Entonces, o de sentarse e a falar que se poida facer, efectivamente, un plan de traballo, como sempre temos proposto tamén, de limpar por orden, empezar en Prexigueiro e acabar en Sanín, ir por zonas e por povos, que, como digo, os povos tamén, parroquias, teñen que ser atendidos, porque todos pagamos os impostos e todos queremos ver os nosos povos limpos. E cando se fan ese tipo de demandas, a min creo que son, como digo, positivas para todos. O concelleiro que nese momento está, pois, dirá, pois, non é tampouco un ataque contra o seu traballo, nin o que decía Miguel, que servicios en unha concellería todas teñen muitísimo traballo e a veces non se reflexa o traballo que se fai realmente. Eu, por a miña parte, non quero dicir que non se faga, pero, bueno, creo que se pode mellorar en todo, entonces, pois hai que tentalo. Outro día, cando se presentaba esta moción por parte do PP, pois chegouse a decir que nunca estuvo tan limpo Ribadavia. Oxalá que siga así de limpísimo, porque eu creo que é o que queremos todo. E en relación tamén, que antes non o dixen, quería comentar en relación ás comisións do xoves pasado, eu teño que decir que había aquí 6 personas representando a oposición, que somos agora, verdad? 5 do PP e unha do BNG. A min, por lo menos, eu vou dicir, a mí deu unha sensación de que uns chegaban tarde, os outros nin apareceron nin se lle esperaba, e os que estaban tiñan unha presa por marchar impresionante. Entonces, como digo, e volvo a reiterar, as comisións informativas son para que o grupo de goberno, hasta onde sei eu, informe do que se está facendo ao resto de concelleiros. A min pareceme, claro, ese día había un evento que era importante para todos, pois o mellor, outro ano haberá que pensar en adiar as comisións para que todos podamos asistir e non que estemos aquí 6 personas que vimos a facer efectivamente o noso traballo tamén, e a uns custará máis que a outros, a la espantá moitos, a la espantá moitos, e con ganas de marchar e con ganas de que isto remate. Entonces, por iso que eu creo que hai que ser un pouco máis serios en todos os aspectos da vida, non pedir para unhas cousas e para outras non.
Isto era o que quería dicir, que antes, cando empecé, se me esquecera, non quero que se me esquecera, porque non me gustou, a verdade. Vamos a votar a favor desta moción. Grazas. Grazas, Maite. Que engadedais? Ben, pois vou empezar por este último. Paradóxico que mentras se fai estes comentarios, evidentemente, da bancada do PP sonríen e de alegría, como é obvio. Como é obvio. En primer lugar, eu quero decilo, porque concordo en moitas cousas que dixo, que apuntou Maite, a pesar deste comentario inicial. E é que, evidentemente, é que o noso grupo pediu que se cambiaran as comisións. Efectivamente. Sí. E o digo con toda sinceridade. Entre outras cousas, porque a conciliación nesto da vida política de pringados que estamos neste concello, porque de pringados, de que pringas moitas horas, quero decir, moitas horas. De que pringas moitas horas, non de pringados no sentido pexorativo. A conciliación é moi difícil. Vale? E eu por cuestións persoais, pois evidentemente quixen ir. E aínda así viñen a esta comisión. E evidentemente a concelleira que organiza o evento, que é de cultura, tamén tiña que estar ali. Obviamente. Entonces, bueno, pero me chama poderosamente a atención que mentras hai grupos que aquí non faltamos nin estando casi con COVID, que nunca fomos de vacacións, nunca faltamos a un pleno por irnos de vacacións, outros grupos sí, e outros concelleros que se rían antes tamén. Nos nunca, porque temos un sentido de deber que xa lles gustaría a moitos que se rían fai un minuto. Vale? Xa lles gustaría. E por último, e quero recordar que algún portavoz do Partido Popular se ausentou dun pleno importante por estar de palmero del Partido Popular de su jefe, a ver si lo puede poner en las listas arriba. Vale? E isto tamén é importante decirlo. Entonces, cando se vienen aquí con reproches, hai que medirse e saber dónde se pisa. Porque o mellor se torce un pé, vale? E disculpar, pero que isto sea o colmo, que nos veñan pretender dar leccións a algúns, que levamos 8 anos aquí, solo traballando, pois é o colmo. Volvendo á moción. Sucédeme e dá má sensación o mismo que sucedía na anterior moción. No espírito, no que se di, incluso no voz talante e no voz tono que se expresa. Hai que decir que Miguel tivo voz talante, como o acostuma a caracterizar, por certo, e non é falsidade nin cinismo, é o que penso e o digo. Pois na moción todo parece moi correcto. Pero, igual que na anterior moción, cando antes se nos achacaba a algún grupo, e a min en especial, que decía os demais grupos o que tiñan que decir, na realidade é que están unha vez máis dicíndolle aos grupos que temos unha coalición de goberno que temos que facer. E a mí non me parece mal, porque esa é a tarefa, entre outras moitas, da oposición. E a mí pareceme ben, o asumo e desde logo non pretendo criticar iso. Pero concordando en moitas cousas, incluso concordando en que vou facer un plan de mellora. De feito, isto parece unha copia de algunhas iniciativas que tivo no seu día a Rebelión Común. Por consiguiente, a Rebelión Común só lle pode parecer ben o que propón o PP, pero o que hai detrás é outra cousa, hai unha intencionalidade, obviamente. Entre outras cousas, o portavoz nesta moción do PP falaba de casos de hoxe, pero paradóxico que nas redes sociais as fotos que poñían eran casi do verao. Tan actuais, as críticas que vostede hoxe fixo aquí, non sei se son, pero apunto un par delas. A Ponte da Foz, non sei se foi cando foi, pero a semana pasada se estivo ali. Que a arquitecta municipal, que non a aparelladora, que a arquitecta municipal lle guste máis ou menos a hidrolimpiadora, o importante é que sexa legal. Porque, desde logo, se de min depende, e non sempre depende, o que diga a arquitecta municipal me dá igual, O único que quero que diga as técnicas e os técnicos é se é legal ou non. Porque para iso nos presentamos a unhas eleccións, Non para que nos diga a arquitecta municipal o que temos que facer. E se vostede dice que eso foi un erro, pregúntelle a toda a cidadanía e a todos os veciños do centro. Ou
Outra cousa é que, ao mellor, hai que complementar e darlle continuidade. Pero esos son outros debates. Pero decir que foi un erro, falar de Verdín, pero vostede viu como estaba o casco histórico cando vostedes gobernaban. Entonces, igual que dixen na anterior moción, o espírito da moción, a proposta, sí, a principio, claro, nos non estamos en contra, non podemos votar en contra, pero a realidade é que non é, de verdade, non é, parece paradóxico e é, bueno, me vou a forrar calificativos porque sabes o que teñen a piel sensible, pero non é de recibo que se san vostedes, que estaba moito peor Ribadavia cando vostedes gobernaban, que veñan aquí a criticar certas cousas, que en moitas estou de acordo, ollo, pero desde logo vostedes non teñen legitimidade para facelo. En todo caso, a min a noso do plan nos pode gustar máis ou menos, desde logo nos non podemos votar a favor e en todo caso Ribadavia está moito mellor que cando vostedes gobernaban, por suposto. Grazas, Brais. Quenda de Manuel, Concelleiro de Servicios. Boas tardes a todos e a todas, feliz Navidad e feliz ano. Antes de nada tamén quería solidarizarme cos familiares da pobre xente que morreu outro día no río Lérez en Cercedo, Cotobale. Bueno, respecto á moción, mire, nós sempre temos un espírito constructivo e a nosa posición vai ser a abstención, pero bueno, podo enseñar fotos, isto hoxe non ocurre. Ustedes entraron no goberno cando estábamos en plena pandemia, cando non había xente polas rúas. Se ustedes nunca verán estas fotos, os contenedores cheos ou desastrosos. Respecto á organización, pois mire, este ano tocanos a nós e a min en particular. Usted, como ben dixo, sabe que é un servicio moi complicado que atendemos a todas as concellerías, complementámolas. Evidentemente, pois a veces pode haber algunha falta en días determinados por cuestións de que hai que ir suplindo diferentes concelleiros ou diferente personal das diferentes servicios. Pero mira unha cousa, por exemplo, vamos a ver, este concelleiro, ou sea, este goberno, este concelleiro, puxa a funcionar un punto limpio. Levamos casi 2 anos no goberno, ustedes cando fixeron o punto limpio, pero non funcionaba. Eso, non funcionaba. É dicir, vamos a ver, temos sacado dali varias toneladas de residuos que posiblemente estarían nas cunetas, etcétera. Despois, isto que non conste en acta, señor secretario, o personal de servicios, en xeral, os horarios, vostede non o cumplía. Este concelleiro, a mellor da película, hai xente que tiñan 37 horas e media semanales e traballaban 12 horas e media. Este concelleiro puxo de arriba, ainda que quedou de mal. E sabe moi ben de quen falo, da algúns dos que falo. Entonces, eu creo que en líneas xerales se mellorou. Home, a estación de ferrocarril eu vou casi todos os días porque acostumo a ir dar un paseo todas as tardes, 3/4 de hora. Estuve hoxe precisamente ali, está perfectamente limpio. Que non sería cousa nosa, pero por cuestión de imaxe, a folla está recollida, que paga abono, e as papeleras cambianse unha vez a semana, igual que o conocido como botellón, que fan os diferentes operarios en todos os núcleos ou áreas recreativas dos municipios. Está sendo igual unha vez cada 15 días a todos os povos. A veces non se chega, evidentemente, por a falta de personal, e porque, como vostede moi ben sabe, non se dá chegado. A idea é, pois, neste presuposto, evidentemente, ampliar os medios e ampliar a plantilla. Entón, esperemos que cando haxa que votar os presupostos, pois arriben o ombro tamén nese sentido. Chegamos, bueno, pois, cando é Santos, pois todos os cementerios están limpios. A mellor, esta vez non nos deu tempo a chegar á súa calle ou a outras. Cando son as novenas nos povos, os entornos das capelas están limpios.
As calles principales, eu creo que nunca estuveron, xa non é só os veciños, como dixo o portavoz do goberno, é que toda a xente que ven de fora a visitarnos dicen que nunca viron un pobo tan bonito e tan limpo. Pouco máis lle vou a dicir. Evidentemente, de momento, o servicio organizámoslo nós, que son a que nos toca gobernar. Si queren aportar algunha cousa, pois será ben recibida, pero eu creo que cos medios que temos, a pesar de que tamén hai baixas, cubrimos servicios en deportes, cubrimos servicios na Casa de Cultura con personal de servicios, cubrimos servicios en limpieza, e é o que non lle podo negar aos traballadores as súas vacacións correspondientes, que é o seu dereito como calquer outro traballador municipal. Outra cousa é que non vayamos nós de vacacións, pero eles teñen dereito. Entonces, como lle dixen ao principio, a nosa posición vai ser a abstención. Moitas gracias. Grazas, Manuel. Quenda de Miguel, Partido Popular. Bueno, está claro que unha das causas da moción de censura foi porque tiñamos o pobo feito unha merda, non? Según palabras textuales do portavoz do goberno. Estaba no decálogo aquel de causas da moción de censura, non? Aquel listado. Ben, perfecto. Ben, pois para iso están ustedes, para facerlo mellor. Non? Esa é a democracia. A democracia hai vota a xente, e se non hai unha moción de censura, que un grupo que o fai mal, hai un grupo que quere fazer mellor, vota, ponse de acordo, vota, expulsa o que está gobernando a oposición e faino mellor. Entón, como fixera eu, eso xa é pasado. Estamos falando do presente. Estamos falando das cousas que facelas ben agora. O que pasou fai 23 meses ou 22 meses, non un ano e medio, como dice alguna persona por aquí. Xa pasou. Eu xa moeu. O que fixo o señor concejal de servizos ou alcalde na legislatura pasada, eso xa moeu tamén, eso xa pasou. As rúas están aí hoxe. E hoxe como temos que nos exixir que se limpen e estén impecables. Mellor que, inclusive, ser o mellor pobo do mundo en limpeza. Vale? Ganar o premio do mellor pobo do mundo en limpeza. Pois vamos hacia aí. E nós, como oposición, queremos que o goberno vai hacia ali. E nos, na nosa humilde opinión, nos poucos megas que teñamos aquí de inteligencia, queremos apoyalos, ter unha reunión con vos, para, oye, algo podamos aportar. Non queredes, non pasa nada. Se vos sodes capaces de continuar no goberno facendo mellor que nós, adiante. E dentro de 4 ou 5 meses, pois a xente votará. E se o facedes ben, pois seguiredes ali, e se non, pois seguirán outras persoas. É así de sincero. Entonces, nós traemos esta moción, que por lo que he visto por parte do goberno vai se abster, non sei se a outra parte do goberno vai votar a favor ou en contra, non sei. Pero, bueno, o concelleiro dice que se vai abster. O portavoz non recordo exactamente que dixo, pero da igual, xa cando se vote, xa se votará, da igual. No, mencionar que Xico dixo que se vai abster tamén. Dixen que non. Vale, perfecto. Vale, perfecto. Entonces, ese é o tema. Despois, hidrolimpiadora. Sí, claro que queda limpo. Pero hai outros sistemas de limpeza nos casos históricos. Pregúntelle usted ao señor Becoña. Pregúntelle, cando veña aquí o señor Becoña, pregúntelle se é algo aceitado para as pedras, limpalas con hidrolimpiadora. Pedras, que hai pedras do casco histórico de distintas características morfolóxicas, que unhas desgástense máis que a outras. E esa agua agresiva. Esa agua, a esa presión, hai zonas que levanta a pedra. Entonces, hai outros sistemas. Un sistema que nos aplicamos nós na Rúa Progreso, que un disco con agua quente que non lle fai daño a pedra. Pero ese sistema é unha hidrolimpiadora exactamente igual. Non unha Karcher, como para que nos entendamos. Porque eso levanta todo. Levanta as xuntas. Ou non levantou as xuntas. Ou non lle dixo a aparelladora que había que botar mortero dunha determinada característica entre as xuntas. Ou non entrou agua nunha casa na rúa Yáñez por quitar as xuntas do pavimento. E que esas son cuestións que nós queremos
aportar en positivo, decir, oye, pues pasou isto, non fagades, oye, nós pensamos que se pode hacer outro xeito, que non aceptades, perfecto, non hai problema ningún. E máis, fala usted do punto limpio, que isto xa é de coña, o do punto limpio aí xa me pareceu un poquinho mal, porque o punto limpo, as dúas primeiras recollidas do punto limpio, fixo esta persona, eu estuve ali, sentado, estuve ali, os traballadores do Concello, recollendo cousas que traía a xente. Usted cando te pôs un punto limpo, xa tiña dentro, non tiña cousas dentro. Non tiña neveras, non tiña televisións, non tiña 2 contenedores con máis... Non a tiña. O eso non o tiña. Non funcionaba. Como que non funcionaba? Como que non funcionaba? O punto limpo xa funcionaba. O punto limpio abriuse os sábados por a mañán. Como que non estaba eu ali? Bueno, pois entonces o punto limpio, o que ten que facer vostede, sei que ardeu o punto limpio, ardeu os contenedores, que non teñen contenedores, que ahora é difícil atopalos, me imagino, porque tamén nos pasou a mismo a nós, cando ardeu un contenedor, tardamos 6 7 meses, e o señor interventor que está aquí pode atestiguar o problema que houve con contenedor, vale? Que non se facía cargo seguro, que non sei que hubo que repare, e costou cartos. Usted se dixo outro día que costa cartos, non costa cartos, pois hai que buscar solucións. Pero deso, a ter ese montón de merda que ten ali almacenado, porque se ve, usted vende a Arnoia, vai a Arnoia, e ve un montón de merda ali. É dicir, é tan difícil, porque claro, tocou vostede o tema, eu sinto moito, pero é tan difícil poñer os colchóns un encima do outro, os colchóns aquí, outro ali, e non ser todo un amasijo de merda ali montonada. É tan difícil, é tan complicado. É tan complicado meter o que deixa a xente fora, ir un día ali e decir un operario, mira, vas por ali e o que hace fora meteo para dentro. Hoxe, hai cousas fora tiradas que estaban onte e antes de onte. Habrá que meterlas para dentro. Ou poñer unha cámara ou facer unha solución. Vale, e despois dentro está todo... Claro, pero despois dentro está todo ciscao. Entonces, claro, o punto limpio ten as súas deficiencias. O punto limpio, a mellor hai que fazer outras cuestións, hai que facer máis actuacións para poñelo mellor. Pero que me diga vostede que puso en marcha punto limpo, e que un exemplo que... Tiña que ver vostede como estaba ese punto limpo. Tiña que ver vostede... Tiña que ver vostede como estaba ese punto limpo cando collín eu. Tiña que ver vostede. Como que estaba limpo? Como que estaba limpo, Manolo? Bueno, para rematar, gracias a quen vota a favor da moción, o grupo que vota a favor, aos que se absteñen, pois perfecto. Nada, pois, independentemente disso, estamos abertos a calquer tipo de axuda ou calquer tipo de cuestión que podamos aportar en positivo para o Concello de Ribadeo e para os veciños. Gracias. Non sei se hai unha segunda quenda, se queredes contestar, queres un turno de réplica e logo lle pechas ti, vale, Miguel? No, simplemente decir, vamos a ver, hubo un incendio, a raíz dese incendio os contenedores non están adecuados para que o transporte de Diputación, estamos pendientes de conseguir eses contenedores. Despois, a climatoloxía desde o incendio hasta ahora foi totalmente adversa, entonces estáse recollendo igual, pero está máis ou menos todo. Despois, a obra cando se fixo, fixeron mal, porque iso non pode quedar como quedou ese talud recto. Había que haber feito unhos socalcos como as ruínas, porque ahora mesmo estáse derruindo todo. Entón, cada 2 ou 3 por días temos que ir ali con a pala, limpiar, e por iso está amontonado todo, entre comillas, hasta que dispoñamos dos novos contenedores. Pero eu lle digo que eu pedinlle autorización a Javier Bove e aos responsables de turno do medio ambiente, ademais eu conozco a casa por circunstancias que vostedes todos saben, e empezou a funcionar o punto limpio a raíz de que entramos no goberno dali a un mes ou 2. Ali non había nadie. Nada máis, non vou entrar en máis debates. Moitas gracias. Miguel, quenda de peche. Non teño máis que comentar, simplemente agradecer a voto a favor e non teño máis que decir ao respecto. Gracias. Gracias, Miguel. Pasamos a votar. Iba a comentar, pero igual. Pasamos a votación. Votos a prol. Votos en contra. Abstencións. Continuamos co punto número 6. Moción de Ribeira en Común para que o Sergas garanta o servizo de pediatría médica no Centro de Saúde de Ribadavia.
previa declaración de urxencia. Ben, grazas. Leo os acordos o señor Iba a explicar a urxencia, pero ben o... Que la moción la tenéis todos, ¿no? Entonces, sí, vale, perfecto. Entonces, yo creo que lo que procede es explicar la urgencia de la moción y después se somete a votación de urgencia y después inicia el debate con... Vale, perfecto. Ben, a urxencia obviamente sucede porque o noso grupo tivo constancia de que o propio venres, despois das comisións informativas, por asistencia persoal dun membro, e aí se pudo comprobar que o servicio non funcionaba. Foi o venres, despois das comisións, e o LUS xa se registrou, de outra maneira. Esta é o motivo de presentala e agradecer ao secretario que tive en conta na convocatoria. Grazas, Brais. Entón, explicada a urxencia, votamos a urxencia, votos a prol da urxencia, fican aprobada. Sometemos a debate a moción de Ribeiro en Común. Ben, é paradóxico tamén, este é o pleno das paradoxas, porque é que o pleno anterior de novembro, este grupo, alertado e preocupado tamén pola situación que se está a vivir no centro de saúde, no persoal médico e en especial, non só no de pediatría, isto hai que decilo, porque ás veces parece que se quere focalizar senón en todo o persoal sanitario, médicos e enfermería. A saturación é enorme, as queixas que lle trasladan aos pacientes tamén, non se cobren baixas, non se cobren vacacións, e, por tanto, o que sucede redunda nun peor servicio, redunda nun peor calidad de vida e dos dereitos laborais dos profesionais, e o que é peor, neste caso, porque a saúde nun peor servicio de toda a cidadanía, que evidentemente se lle acumulan e a espera se acumula. Ben, isto que denunciamos o venres, evidentemente, valeu para moito, valeu, entre outras cousas, para que o Sergas, evidentemente, se esforzara, algo que debeu ter feito antes de chegar a esta situación, se esforzara sacando políticamente sería afectado. E o digo con crudeza e tamén con sinceridade, que eu creo que é o que nos característica, e cada un, desde logo, defende a forma de facer política que defende. A resposta a día de hoxe do Sergas non pode ser, desde logo, máis peregrino, con argumentos francamente para nós pouco convincentes. E o expresa a través da prensa. A Voz de Galicia, edición Ourense, recolle as frases literais. Desde o Sergas explica: unha concatenación de baixas laborais e permisos justificados das dúas pediatras que dan cobertura asistencial ao centro de saúde e a súa coincidencia no período vacacional está a xerar un importante déficit de persoal que, ante a posibilidade de contar con sustitutos nestas datas de Nadal, fai que estean coordinando os recursos disponibles para a asistencia non demorable dos nenos da comarca do Ribeiro. Continúa. O Sergas explica que a asistencia urxente está garantida en todo momento por profesionais sanitarios do PAC e do Servicio de Urxencias de Pediatría de Ourense. E, por suposto, como é xa marca da casa do Partido Popular, a culpa é de Pedro Sánchez e del Goberno del Estado. Eso xa son declaracións que me aforro, xa vos fago o resumo, pero esta é así de triste, que un goberno que leva desde 2009 xestionando a sanidade pública galega, o único argumento que se lle ocurre é, en primeiro lugar, centrar a atención e focalizar e facer responsables ás profesionais, as que nomea nun espazo onde as profesionais non poden defenderse, por certo, focalizando de que están de vacaciones. Como se aquí a cidadanía, despois do século XIX de loitas da clase traballadora e do século XX, en teoría, de conquistas, non puderamos ter vacacións. É alucinante. Focalizando nas traballadoras que son as que se piden as vacacións. En todo caso, quero pensar que o xerente da área sanitaria de Ourense e o
seu equipo terán persoal de recursos humanos que saben cuadrar as vacacións e coordinar isto. Quero pensar e a veces penso demais. En todo caso, que non é de recibo é que se focalice en dúas profesionais. Desde logo, desde o noso punto de vista, non é de recibo, nin é responsable, nin é honesto por parte do responsable político tampouco, desde o noso punto de vista. Agora ben, que entren na ladaíña de Rueda e Feijóo e de paso Ayuso, que foi quen inventou esta estrategia na COVID, botándolle a culpa aos ministerios cando a ela lle estaban morrendo os ancianos nas súas residencias e era ela responsable. E vese que electoralmente non lle foi mal e ahora en Galicia, pois evidentemente, como están acostumados a mimetizar o de Madrid, o peor, porque Madrid tamén ten cousas boas, o peor de Madrid, pois tamén copian o seu radicalismo e a súa estrategia tóxica e de fake news. E a realidade é que a sanidade pública galega xestiona o Partido Popular desde 2009. E a realidade é que as pediatras de Ribadavia teñen dereito a vacacións. Xa sería o colmo que non. E a realidade é que a Xunta debería ter un plan de traballo donde, evidentemente, aquí o Partido Popular se queixaba con todos os respetos, o digo. É importante facer ben as vacacións de todos os traballadores, incluídos os barrendeiros. Ahora, un pediatra, pois o mellor é máis urxente. Non digo máis importante, pero máis urxente cando o necesitas. Podeche molestar unha caca de can na rúa. Ahora, levar a túa filla ao médico e non ter ali un pediatra, igual che molesta máis. Me gustaría que o PP dedicar as mesmas enerxías a decir isto e a sumar forzas cos grupos de esquerda que estamos reclamando non algo de esquerdas, algo humano, algo universal, que é a sanidade pública e de calidad. Obvia tamén, por suposto, Sergas, o xerente, que supoño que fixo esta nota, non o sei, ou alguén do seu equipo de Félix Rubial ou Rubial, que, evidentemente, a min, desde logo, tampouco me gustou especialmente, non? E é que menciona que non se preocupen, que xa había médicos no PAC. Claro, efectivamente, claro que hai médicos no PAC. Pero que eu creo que Félix Rubial, o teño leído en prensa, nunca o tratei, e lle teño máximo respeto a calquer persoa deste planeta, pero creo que presume de ser médico. Obviamente non é o mesmo unha especialidade de médico xeralista que de pediatría. E máis cando se anularon tamén citas, e isto é importante decirlo, se anularon tamén citas de nenos que estaban con un tratamento xa iniciado e donde o único que querían, evidentemente, era un pediatra, non un médico xeralista ou de familia, que para outros casos pode valer, pero cuidado con esa demagoxia, non? Cuidado con esa demagoxia. En todo caso, non é unha cuestión só médica, que tamén acabamos de velo coa dimisión onte, sería hoxe a noticia do presidente do Colexio de Médicos de Galicia. E non é unha dimisión persoal ou algo pasado por allí, é que dimite cunhas razóns e cuns argumentos estritamente técnicos de que a política sanitaria do Partido Popular na Xunta é un desastre e que amparan, hoxe mesmo acaba de facer Alfonso Rueda, é grave. É grave. Quen dimitiu foi o presidente do Colexio de Médicos de Galicia e quen debería ter dimitido é o conselleiro e o seu xerente en Ourense. Agora ben, evidentemente, cada un fai o que estima. E nos, por suposto, non nos queda outra que respetalo. O que sí vamos a seguir reivindicando é dereitos e máis dereitos e servicios públicos para a nosa comarca. Aquí moitas veces se ven a falar do futuro do Ribeiro, de infraestructuras, de transporte e de outras moitas cousas, e hai que reconocer unha cousa, que se nos quitan os poucos dereitos e servicios públicos que temos, esta comarca ten os días contados e vai a ter un futuro bastante pior do que neste momento algúns datos xa indican. Bastante pior. E teño que dicir outra cousa. Se o Ribeiro
destaca por algo e por Ribadavia e a cantidade de servicios públicos que este Concello durante fai moitos anos, non agora, afortunadamente, e na coalición de goberno, polo menos pola nosa parte, estamos moi satisfeitos de reforzar todos os servicios públicos e todos os servicios públicos se reforzaron. Cando digo todos, é todos, con creces, e expresado así nos orzamentos e na realidade. Agora ben, desde fai moitos anos, afortunadamente, Ribadavia é quen destaca no Ribeiro por a oferta de servicios. Non outras administracións, non a Xunta, o Concello de Ribadavia. E moitas veces para que outros cidadáns galegos de outros municipios da comarca do Ribeiro veñan aquí a disfrutar deses servicios. Agora ben, se é o colmo cos poucos que dependen da Xunta, non los quiten. Desde logo, igual que fixeron e fixemos cando nos pecharon un colexio, desde logo algúns vamos a seguir vixiantes e batallando e dando a batalla por moito que a outros lles moleste. Evidentemente, aquí evidentemente queda corda para rato. En todo caso, volvemos ao pleno de novembro e volvemos a reiterar o que pedíamos ali, cun engádego. O Concello de Ribadavia solicita que o Sergas retoma e garanta que o servicio de pediatría existe na comarca do Ribeiro e de Ribadavia. E reiterar os demais puntos, eso sí, cun segundo engádego que para nós é importante remarcar, que é trasladar estes acordos a todos os concellos da comarca. Porque está moi ben ser do Partido Popular e facer como o anterior pleno o grupo de Ribadavia do PP non querer intervir deste punto. Pero que os alcaldes do Partido Popular do Ribeiro teñen que posicionarse sobre isto. Deberían facelo, porque entre outras cousas, veciños seus e nenos dos seus veciños, censados ali, e veciños dali, tamén levan os seus nenos a este servicio de pediatría. Por lo tanto, deberían sair a defender aos seus veciños. Sen máis, moitas grazas. Grazas, Brais. Quenda de Maite Benega. Ben, bueno, pois como acaba de decirse, se aprobou en novembro unha moción que reclamaba o reforzo deste servicio de pediatría e creo que foi aprobada por unanimidade, se non me equivoco. Eu naquel momento xa dixen que, evidentemente, no momento que eu tiña que utilizar ese servizo, pois funcionaba bastante ben. Daquela había 2 pediatras, polo que sei ata agora, despois pasou a ser un e outro que ven varios días. Non é un servizo que eu utilizo agora, habitualmente, porque a miña filla xa non está en edade pediátrica, pero entendo que hai que pedir que se reforce e, por suposto, que se manteña. O que non pode ser é que un PAC como o noso, que efectivamente é comarcal, pois que nun momento puntual, que non sei se puntual ou é reiterado, se quede sin un médico pediatra para atender a un neno que o poida precisar. Aquí sí que é verdad que pon, que non o entendí moi ben na moción, agardamos que os grupos que pretenderon xustificar a situación do centro de saúde esta vez recoñezan que non se trata dun problema puntual. Non sei a que grupos en plural se refire, porque dende logo dende o BNG non intentamos xustificar que isto teña que pasar, porque aquí pon agardamos que os grupos que pretenden xustificar a situación do centro de saúde. Nós sempre defendemos a sanidade pública, a educación pública e os servizos que vamos sempre. Creo que debe estar recollida en un montón de actas, tanto das comisións como aos plenos, que nunca a peor, sempre a mellor. E, por suposto, que me quede como estou, que non vaya que me quiten o que teño. Eu creo que é necesario, de feito, dende o BNG estáse facendo, tanto a nivel provincial, a nivel dos concellos, que eu creo que hai que implementar unhas medidas urxentes para recuperar e fortalecer a atención primaria, en xeral, en todos os concellos, non só no noso. Estáse vendo, tamén saliu unha noticia en Verín, que estaban tendo o mesmo tipo de problema, que chegaron a ter 3 pediatras, e agora, pois, porque un se xubilou, como acaba de mencionar tamén Brais, pois tamén eles teñen dereito a coller as súas vacacións, porque son traballadores e faltaría máis que non puideran coller, pero que non pode pasar é que quede sin atención, tanto en Verín
como en Ribadavia, como en calquer outro concello. Penso que hai que garantir tamén a presencialidade nas consultas e a calidade na atención, porque agora estamos vendo como parece que se quere tender a que mediante unha pantalliña o médico, hola, señor doutor, que me doi aquí, pois poñas ali, non, como é o chiste. Non, eu creo que non se pode xogar coa vida das persoas e menos coas dos nenos. Cara onde imos en atención primaria? Pois non sei cara onde imos, pero a verdade é que isto non pinta moi ben. E estou de acordo en que todos, nos agora mesmo como concelleiros, temos que reclamar eso. Entonces, como se pide aquí unión, o meu voto vai ser a favor de todos estes puntos que se piden e trasladarlle aos concellos do Ribeiro, efectivamente, porque tamén o noso PAC comarcal e a eles tamén lle interesa que se poida reforzar. Pois, por que non? Se pode reforzar, como decimos, ter unha atención a fin de semana ou cando sexa preciso, para nós non hai ningún problema. Nós nunca estuvemos en contra destas cousas que se demandan e que se demandan ahora mesmo por Ribeiro en Común, pero que se teñen demandado por outros grupos que estuveron no seu día tamén gobernando ou na oposición, porque eu creo que por parte tanto do PSOE como por parte nosa sempre estamos pendentes de que no noso ambulatorio non faltaran especialistas, no seu día psicólogos, no seu día ginecólogos. Entonces eu creo que isto é un tema bastante serio como para que non se poida tomar parte e reivindicalo desde todos os lugares, eso dende logo. Entonces, xa anuncio que o noso voto vai ser a favor. Grazas, Maite. Quenda do Partido Popular, Miguel. Sí, retomando un pouco o que comentaba o portavoz do Goberno na moción do comercio, que é paradóxico, estamos no Concello das Paradoxas, é paradóxico que vostede pida o apoio do Partido Popular con unha exposición de motivos que nos morde por todos lados. Pero, voy a decir, vamos a votar a favor. E nos vamos a votar a favor dos acordos que propongo. Porque se leemos o anterior, non deberíamos votar a favor. Usted parece que presenta a moción e vai dicir, eu poño que eu quero nas mocións e tal. Vale, claro, vai non dicir. Pero, por o que pon, parece que vostede quere que nos votemos en contra. Pois non vamos a votar en contra, porque o Partido Popular, usted cree que o Partido Popular non está de acordo en que se garante o servicio de pediatría en Ribadavia no Ribeiro? O que o Partido Popular de Ribadavia está en contra de que o Concello de Ribadavia solicite o Sergas que reforce o servicio de pediatría? O que este en contra de que se cubran as vacacións e vai ser libres todos os médicos de saúde? Ou estudia a posibilidad de implementar un servicio de urgencias pediátricas no PAC? O Partido Popular non está en contra de eso. O Partido Popular de Ribadavia non está en contra de eso. Entón, por eso vamos a votar a favor da súa moción. E ojalá que os concellos da comarca se unan tamén a eso. E usted como portavoz do goberno ou a señora alcaldesa pode chamar un por un e pedirlo. Seguramente van a decir que sí. Seguramente van a decir que sí. Porque é un servicio básico, un servicio necesario para a ciudadanía e para os nenos da comarca. Entonces, adiante con isto. E reivindiquen, en nome de todos os ribadavienses, un bo servicio de pediatría para o Concello de Ribadavia. E o que faga falta. Non se nese sentido sempre nos vai a topar. Pero claro, a ver, claro, usted ten que mandar o seu discurso político, que, bueno, falou aquí de Ayuso, de Feijóo, de Rueda, e do Sánchez tamén, algo comentou de Sánchez. Bueno, pois nada, nos vamos a teñer en Ribadavia, o PAC de Ribadavia, que se mellore, que se pelexe, que se mova a comarca e que todos os alcaldes da comarca al unísono pidan que o servicio de pediatría e o servicio que faga falta se implemente e que se mellore. E nada máis, nos non temos nada que aportar, simplemente que vamos a votar a favor da moción. Gracias. Grazas, Miguel. Quenda Pedrais. De peche, se vos parece, ou se credes dúas. Bueno, no, eu explico o que quería dicir. En todo caso, hai o que si pido, na realidade non, eu preguntaba por se o PSOE quería intervir tamén, non? Outra cosa. Ah, vale, perfecto. Pues, o decía nese sentido, non en outro.
Sí, bueno, eu, en principio, morden os cans e os vampiros. Non me teño por ningún, tampouco políticamente. Vampiros políticos coñezo bastantes e bastantes. En todo caso, agradecerlle a Miguel de novo as súas horas extras que os está facendo neste pleno. Me parece increíble, eu digo, de verdade que non se teña visto a epidermis tan fina que ten, que finxe ter na realidade, porque cando queren teñen a ben grosa. A bancada do Partido Popular xa poño a venda antes da ferida, pero me sorprende que o portavoz do Partido Popular e candidato a alcaldía do Partido Popular non interveña en ningún punto neste pleno. E máis nun tema que non sei se están de cara a galería, se están finxindo cando dicen as palabras que dicen, pero nun tema que para min é sustancial. Eu me acordo cando había un único concelleiro de Ribeirón Común neste pleno e moitas veces o Partido Popular, por todas as canles, exixía cal era a posición do Ribeirón Común en todo. Ribeirón Común teña que posicionarse hasta dos martes festivos. Por lembrades, eu creo que todos e todas. Agora ben, que o Partido Popular non pode opinar de algo tan importante, e nomeadamente o que quere ser, volver ser candidato, o que vaya a ser candidato e quere volver ser alcalde de Ribadavia, de algo tan sustancial como este punto. Donde eu din argumentos, poden gustar máis ou poden gustar menos, pero din argumentos obxectivos, técnicos incluso, tamén tiven que buscalos, que non traballo disto. Tuven que ir buscalos, Porque o Partido Popular, e acabo, desde os tempos de Franco, me dá a sensación de que está permanentemente cargando contra a palabra política e aquelo de haga como yo, no se meta en política, la política es mala, pero la política solo la podemos hacer nosotros que somos los del Partido Popular. É que todo ten unha causa política, señor portavoz do Partido Popular, Miguel García. Todo ten unha causa política. E cando Ribeirón Común menciona o Partido Popular de Galicia, que non de Ribadavia, de Galicia, é porque xestiona as políticas públicas de sanidade. Como pretende vostede que Ribeirón Común obvie iso? De novo, criminalizando a vida política. De novo, tachando a palabra política. De novo, infantilizando a sociedade. Ben, eu, de verdade, entendo as horas extras que os está facendo. Creo, de verdade, con toda honestidade, creo que quen debería dar a cara nun tema tan espiñento e tan difícil, como foi que Ribadavia tivera este ataque ao seu servicio de pediatría, e os problemas, insisto, latentes que continúan, porque nos volvemos a reivindicar que queremos 2 pediatras de xornada completa como mínimo de luns a venres, e queremos que se explore a posibilidade tamén de urxencias pediátricas, efectivamente, e xa digo que se explore, non o exixo, para que se vexa que tamén somos conscientes que gobernar non sempre é fácil, tampouco para a Xunta. Agora ben, hai unha liña política clara, de políticas públicas claras na sanidade, en Galicia. E isto hai que denuncialo. Si pensan que non podemos falar de política neste pleno, van listos. Por lo menos con Ribeirón Común van listos. Porque os xestores, como vostedes les gusta chamar, teñen nomes e apelidos. E fan orzamentos. E rubrican decisións. E isto hai que decilo. Xa sería o colmo que fixeran o delito e ainda encima non se pudera sinalar o culpable, falando en outros termos, para que se me entenda. Que é o que vostedes pretenden. Facer o delito, pero non se lles pode decir. Entonces, de quen é culpa de que non houbera pediatra? De quen é culpa de que non se cobran as vacacións? Non podo decir que é o Partido Popular que xestiona a Consellería. Vostedes pretenden iso. E vostedes, se queren votar unha mao, como pide Ribeirón Común, efectivamente, teñeno fácil. A eses actos aos que acuden, normalmente de acompañantes, ao conselleiro, ao delegado territorial na provincia de Ourense, a señor Félix Rubial,
que aún nos debe un arreglo no parking e a mellora dos accesos, que o mellor outro concello non lle hubiera dado licencia para arranxar ese centro de saúde se non vai acompañado, vostede que falaba antes da arquitecta municipal. Coñezo casos de outros concellos, vilas e cidades, onde o concello lle dixo Sergas, vostedes esa hora o acompañan dun cambio no urbanismo que é propiedade seu, dos accesos de mobilidade adaptado á norma e do parking, ou senón non teñen licencia municipal. O mellor foi un erro non telo feito. Porque é un agravio importante o que se fai a Ribadavia nomeadamente. Como que, cando estaba xa anunciado un cambio de goberno, e lle recordo como se fan os cambios de goberno. Aquí quen elixe os concelleros é a cidadanía, ainda que vostedes a veces pensan que é Baltar, pero non, é a cidadanía. E os concelleros podemos, ao longo dos 4 anos de legislatura, coincidir, non coincidir, chegar a un acordo de goberno ou deixar de ter acordo de goberno. E iso é como funcionan os concellos no Estado español. Entonces, como funcionan? É que había xa anunciado un cambio de goberno e aquí apareceu todo Dios a inaugurar, por certo, un orzamento que se triplicou, bueno, que se superou ao dobre. Sí. O proxecto que anunciaron para a reforma do centro de saúde se duplicou 2 meses despois, coas presas da inauguración e da fotito e de todo aquel acto que fixeron de performance vostedes xa de saída xa anunciado o cambio de goberno. Yo recordo. E tampouco están axudando moito ni neste proxecto ni noutros proxectos. Vostede que se pon agora o chaleco de que quere axudar a Ribadavia, de que Ribadavia vaya ben. Donde vai ben? Donde poden botarnos unha mau financieramente que na Diputación nos cortan o grifo cada vez que poden. Cada vez que poden, Basta con ver as decisións e as actas das xuntas de goberno. Entonces, donde poden botar unha mau? Evidentemente, cando falan vostedes cos seus compañeros de partido, que son os que xestionan a sanidade pública, botar unha mau dicíndolle, mira, se pode recortar en moitas cousas, pero en sanidade pública e en educación pública non. O que pasa que se vostedes fan isto, igual incomodan a alguén que fai as listas electorais, e iso mellor eso é o que priorizan, e non tanto a sociedade e o benestar da súa sociedade. Porque vostedes pode ser que estén en política polo ben común. Pode ser, eu non o discuto. Pero, desde logo, non coincide a idea de ben común, obviamente, coa nosa. E, afortunadamente, cos grupos de esquerda, cando teñen que xestionar o público, unha crise de COVID, unha crise de precios, medidas anticrise sociais, como as que está implementando o Goberno do Estado, como a que xestionou na COVID e como cando xestionaba os Sergas no bipartito PSOE-BNG. E isto é importante tamén sinalalo, porque, claro, non queren xogar a política, pero que estes problemas teñen orixe e causa política. En todo caso, por suposto, lle trasladaremos este acordo, así o digo o acordo plenario, a todos os alcaldes da comarca, tamén aos do Partido Popular. Sí, rematou Brais. Sí. Grazas. Quenda de Miguel? Simplemente, despois usted fala de performance, ¿no? Todo estes 7-8 minutos que estou falando non menciona a palabra pediatría ni unha vez. Que é a moción pola que estamos falando. Utilizou o 99% do tempo a falar outra vez de Baltar, do Partido Popular, Feijóo, de Rueda, etc. Mire, fala de Franco, hasta falou de Franco. Que non estamos anclados no pasado. Eu non sei en que mundo vivo. Eu estou no Partido Popular de Ribadavia e non teño permiso a nadie para facer o que para falar aquí. Non teño permiso a nadie. Iso teño usted completa seguridade. No, tampouco. E o que ten hablado tampouco ten permiso a nadie. E vostede sabe perfectamente que non ten permiso a nadie porque vostede, na lectura pasada, falaba con nós de certas cuestións. E sabía que nós non temos que pedir permiso a nadie para estar con vostede en certas cuestións. Sabíamoslo, non? Porque aquí, inclusive, na lectura pasada, hubo unha
casi moción de censura. E a nós, Partido Popular, nadie nos prohibiu pactar con vostede. E vostede é da esquerda. Tiña unhas liñas vermellas da esquerda. É dicir, mire, centrémonos en Ribadavia, porque estamos aquí, xa comentaba Maite algunha vez en algún pleno. En algún pleno decía Maite, no, que aquí estamos mandando uns discursos e tal, non sei que, o este pleno, que o entrar, algunha persona me dixo, durará media hora, non sei o tempo que levamos, pero levamos hora e 41 minutos, casi 2 horas. Vámonos a centrar. Xa, para un pouco avanzar nese sentido, de cara a próximos plenos, é a miña proposta, de centrarnos no importante das mocións. Aquí o importante das mocións é que, dende o Concello de Ribadavia, dende os Concellos do Ribeiro, se faga unha petición, unha reclamación, ou que usted quere chamar a Xunta de Galicia. Esa está. E despois noutros foros, que sea o Parlamento de Galicia, o Goberno de España, o Parlamento, o Senado, neses son outros foros. Este foro é de reclamar os intereses dos nosos veciños. E punto. Eu centro-me neso. Por eso, lle digo que, joder, eu síntome que usted nos morde con esta moción. Parece, e dice, porque vostedes, porque non sei que, tal. Está falando de nós. Non está falando de nadie que este aquí. Usted cando fala de nós. Diríxese a nós. Como se nós fóramos culpables de algo. Nós estamos na oposición. Se dixen outra vez, estamos na oposición. Vos estades gobernando. Nós aquí vimos, apoiamos, votamos a favor, votamos en contra, e nada máis. Que tenes a sartén por o mango do goberno, sodes vos. Entonces, pero me da igual, pero eu non veño aquí a aguantar chorreos de nadie. Claro, aquí encima estamos na oposición e vimos a aguantar os chorreos. Por favor, é verdad. Digo, eu sou unha persona, eu non creo que sou sospeitoso de non querer traballar para este povo. Creo que non. Entonces, joder, centrémonos no povo e traballemos juntos por o povo que boa falta lle fai. En este lado, se necesitades algo, por a miña parte, creo que tamén por as meus compañeros, tendes as maus tendidas. Entonces, vamos a traballar todos de cara ao povo. E non é unha postura, Pois este é unha postura que non é unha postura, é unha realidade. Unha confrontación constante, unha tensión, ves aquí, ves pleno aquí, parece que ves aquí un matadeiro, macho. Pero xa está. No, como? Eu podo tamén irme por aí, non? No, é que, a ver, entonces, o debate está centrado nese sentido. Entonces vamos a votar a favor da moción das propostas de acordo. E nada máis. Moitas gracias e, bueno, disculpade se me cedín algún comentario, pero, bueno, é a miña forma de pensar e teño que manifestarla. Nada máis, gracias. Ben, Noelia, perdona, eu quero pechar o turno de palabra como autor da moción. É que só anunciei antes, por este motivo. Eso, En primeiro lugar, sí, vou a intentar ser sintético. En primeiro lugar, o Partido Popular, a través de Miguel García, como sempre, verdades a medias. En primeiro lugar, por suposto, na miña exposición de motivos e na exposición inicial, tamén fago unha mención. Hai que ter máis presente, fagan unha copia do regulamento orgánico deste pleno, porque creo que o descoñecen. O autor da moción ten máis tempo de exposición. E tras de paso se compren un reloj, porque dá a sensación que os minutos dos demais pesan máis que os de vostedes, porque eu a vostedes tamén os conto, vale? Eu a vostedes tamén os conto. Primeiro, a miña exposición de motivos dixen a palabra pediatría 50 veces, ou 51. Segundo, a miña segunda intervención, como sempre, é en resposta á súa intervención, a que vostede non aludiu nin o problema de pediatría, nin o servicio. Aludí a cuestións políticas que eu na miña segunda quenda lle respondín. Sí, un pouco de memoria, eu teño un pouco de nivel memorístico. Vale? E terceiro, e volvo a decir, por suposto que sinalamos as cuestións políticas. Por suposto. Pero vostede, Miguel, podía decidir organizarse en Reunión Común, Partido Socialista, BNG, outra vez en Independentes, como fixo no seu día, e o fixo no Partido Popular. Por algo, supoño, non? Non é todo malo. A cambio de algo tamén. Supoño que esa toma de decisións que todos os seres humanos temos, entre pros e contras, lle pesou máis o a favor, non? Digo eu, é pura decisión lóxica. Ben, pois entonces vostede está no Partido Popular, con todas
todas as consecuencias. E o seu partido toma decisións políticas todos os días. E vostedes tamén están no goberno. Pode ser que non estén no Concello de Ribadavia, pero que Ribadavia non vive sola no mundo. Vive na provincia de Ourense, vive na comarca do Ribeiro e vive en Galicia. E, polo tanto, hai moitas áreas, moitas administracións que nos gobernan a nós, os nosos intereses, todos os días. E temos dereito a decilo e a plantexarlle melloras. E se están plantexando melloras. E o seu partido, que vostede pertence, sempre non las bota baixo, Miguel. O sea, que tan ben o PP a Ribadavia non lle quererá, digo eu. Vostede seguro que sí, Eso tamén o creo. Vostede seguro que sí. Agora, o seu partido non. O demostran cos feitos, con orzamentos e decisións diarias. E isto non lle pode molestar decilo, e se lle molesta, sinto moito. A miña obriga decila, Entonces, reitero, por suposto que Ribeiro Común falou da moción que aquí viña a conto. Segundo, se desviou do tema cando vos en respostas aos seus argumentarios. Importante decirlo, vale? Importante decirlo. E por último, e xa acabo, nos pedimos e seguimos pedindo apoio para esta cuestión, porque moitas veces é importante facelo, desmarcarse, e ten custes para moitos concelleiros e alcaldes que lles pasan despois factura. Todos sabemos o que pasou na Diputación de Ourense no seu día, con aquel famoso ERE. Todos o sabemos. E todos sabemos que tiña componentes políticas. Vale? Non o digo eu, o digo o xuiz tamén, Ollo, senón non me atrevería a decirlo. O digo o xuiz. Todos sabemos aquí que hai vinganzas e que hai reproches e que hai se toman decisións en base á política, en administracións. Ese non é o teu Partido Popular, Miguel. Ese non é o teu Partido Popular. Porque se queremos falar de mencións, tamén eu pediría que forades un pouco independentes. Se queremos falar do pasado e da legislatura pasada, como tú aludiches. Independentes, Cando este portavoz, cando aquí saliu o tema, un tema teu de que non pagabas impostos, tamén fun independente. Creo eu, Creo eu. E creo que estou satisfeito co que fixen e o volvería a facer. Agora, iso non significa que políticamente non podamos debatir e non decir certas cousas. Agora ben, o que xa é o colmo é que novamente aquí de de sacar a outros mentras o que é actual político profesional, bien remunerado e mano derecha de Baltar e que quere ser alcalde de Ribadavia outra vez, nun tema tan importante non queira falar e queira unha vez máis pasar de puntillas nun tema que é tan trascendental para Ribadavia, como son os servicios básicos. Ahora, se vos estades dispostos, bueno, supoño que será a cambio de algo, pero, desde logo, eu non estaría. Grazas. Grazas, Brais. Bueno, eu só quero engadir, podíamos falar largo e tendido sobre a sanidade e a situación do persoal sanitario. Decirlle só a Miguel que vostede ven representando aquí o Partido Popular, quen ten a xestión da xerencia dos Sergas e tamén a Xunta de Galicia e a Deputación de Ourense. Por lo tanto, ten que acatar todo o que se diga en contra desas administracións. Vale? Non ven por libre. Dixo antes que non se pode mirar atrás, que non se pode mirar ao pasado, pero, bueno, hai que, a lo menos, telo en conta. Vale? Puxeron, vostedes, cando gobernaron durante 2 anos, puxeronse de costas a reivindicacións que nós, os grupos de esquerdas, facíamos cando se intentou, hubo varios amagos de desmantelamento do centro de saúde, no centro de orientación familiar, nos servicios de psicoloxía, administrativo, xinecoloxía, sin cubrir a praza de xubilación da traballadora social, odontólogo, matrona, enfermeiras que reivindicamos en anteriores gobernos do punto de atención comarcal. É moi fácil desde a xerencia dos Sergas pois decir que non hai persoal, que é un hábito non cubrir as baixas, non cubrir as vacacións, que non sufre é o personal sanitario con sobrecarga de traballo e tamén negativamente os veciños e veciñas que, como comentábamos, pois houbo moitas consultas que se anularon. Non podemos facer uso
unhas urxencias médicas en Ourense, porque colapsaríamos as urxencias, o que son consultas, e o que son urxencias non podemos ir por cousas banales, entre comillas, collámolo, a unhas urxencias, porque acabaríamos colapsando o servizo, facendo mal uso das urxencias. Por lo tanto, eu simplemente quero destacar que da importancia de facer reclamacións en atención ao paciente, da situación, cando hai unha baixa sen cubrir, cando hai unha anulación de consultas ou cando nos trasladan ou non están cubertas os médicos de familia, pediatras, ginecólogos, matronas e demais. Podíamos falar máis sobre a pediatría, pero eu prefiro globalizar que houbo bastantes amagos de supresión de servicios no centro de saúde de Ribadavia, en especial cando gobernaba o Partido Popular en Ribadavia. Me parece injusto que pase isto nunha capital de comarca que atende a 15.000, creo que eran 15.000 veciños e veciñas nun PAC. Non quero decir nada máis, nin entrar no que din uns e no que din outros, pero aquí hai que acatar o que se di, cada un está no dereito de debatir o que considere, vostede pertenece a un grupo político e non ven aquí, non está neste pleno por libre. Entonces, sometemos a votación a moción de Ribeiro en Común para que o Sergas retome e garanta a prestación do servicio de pediatría médica no Centro de Saúde de Ribadavia. Votos a prol? Fica aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 7, mocións de urxencia, non hai ninguna. Punto número 8, rogos e preguntas. Maite Benega. Bueno, pois eu, xa que esta moción tan importante para o noso Concello foi aprobada por unanimidade, vou propor que nos concentremos un día todos diante do noso PAC, convoquemos a cidadanía e reivindiquemos o que queremos todos. Eso vou non propor, a ver se fai. E tamén, dende aquí, chamar a cidadanía a que cando pasen estas cousas que o fagan reclamando por escrito, porque queda constancia, porque, como digo eu, reclamalo nos bares ou na rúa ou nas redes sociais, entonces, isto é moi importante, porque Verín non se pecha, funcionou, e non se pechou, ou tiveron que reabrilo. Entonces, eu creo que a presión que se fai na rúa e a presión que se fai mediante a cidadanía é moi importante en eso e en moitas outras cuestións, como se está vendo. Aí queda. En canto... Eso xa era un rogo. Despois, xa sabemos das inclemencias, pero en canto se poida ou mellore, algún desprendementos que hai por aí en algúns povos, que se poida arranxar cando mellore o tempo. Falando do ambulatorio, tamén me di moita xente que está indo estes días que están as ventanas sempre abertas, non sei se... Claro, pero imagino que é porque non deixaron regulados os radiadores, porque non é concebible que se fai unha mellora para optimizar a calefacción e para que agora se este coas ventanas... Bueno, por eso non o sei, eu tamén non o sei, quería que se fixera. Despois tamén xa fixemos por escrito, porque claro, agora xa se anunciou e xa se ve que se está arranxando a Torre Eiffel, o Eiffel, e claro, é importante, iso é unha cousa que xa a DIF ten que facer como mantemento, evidentemente, reclámese ou non se reclame, xa les tiñan que estar pendentes desa línea que está totalmente abandonada, pero tamén é importante que pasen trens por encima do... Eso tamén é importantísimo, que pasen trens, que se temos unha estación que veñan autobuses. E aí fixemos a reclamación das vivendas da DIF, que nos parece tamén moi importante, desa zoa, que tamén, ao parecer, xa se lle reclamou, pero que non se esquezan de que para Ribadavia tamén sería moi importante. Non sei se hai un plazo de remate para as aceras de San Cristóbal ou se vai tamén dependendo da climatoloxía, ou se hai un tempo para que rematen as obras ou... Non, das obras das aceras de San Cristóbal. Non sei se hai. E despois,
supoño que tamén isto ven en relación aos incendios que nos asolaron tamén este verao, se hai ou existe algún plan de evacuación para algunha parroquia, como pode ser Sampaio, como pasou este ano que incluso camións de bombeiros ou de ambulancias teñen difícil acceso a algunhas zoas. Me solicitan que se faga se pode un pequeno arranxo na estrada que vai hacia Veiga, que está en moi malas condicións. Eu xa o teño reclamado, esta é a última reclamación deste ano, non a última, espero, tema Persigueiro. Está aparcadísimo o tema, non sabemos nada, nin se nos di nada, e creo que tamén para o noso concello é moi importante este tema. E xa remato, como dixen ao principio, desexándovos a todos un feliz remate de 2022 e para o vindeiro 23 os mellores desexos para todos, que nos fagamos todos mellores, que nos vai vir ben. Como xa dixen nas comisións, que agora o remate, que nos tomemos un viño todos á saúde de todos e que nos vaya a todos moi ben. Grazas. Grazas, Maite. O tema de desprendementos de camiños, eso están traballando a Policía Local sinalizando co grupo de emerxencias, en canto faga mellor tempo, pois se arranxarán, como non pode ser de outro xeito. O tema do centro de saúde das altas temperaturas é algo que sempre sucedeu, o mal uso da calefacción, sempre están os radiadores a tope, e, digámoslo así, que como é gratis, pois non hai un... Non sei se puxeron reloxo ou non descoñezo, vale, pero preguntarei. Tema da reclamación das vivendas da DIF, nos cando entramos a gobernar, pois pedimos o proxecto que anunciara o Partido Popular desas vivendas, nin as arquitectas, non hai ningún proxecto, reunímonos cos directivos de ADIF, tampouco coñecían o proxecto, fomos a ver as instalacións, están en estado ruinoso, e ben, non sei se o Partido Popular nos pode axudar con eso, pero as arquitectas municipais non coñecen, non teñen constancia no Concello de ningún proxecto, nin memoria, nin nada. Entonces non sabemos. Non che podo contestar. O remate das obras de San Cristóbal pararon agora por Nadal, taparon todo e deixaron para que poida pasar a xente para as súas vivendas. Estímase que eu creo que, se mal non recordo, que en marzo estarían. Sempre que o tempo axude. Plan de evacuación de incendios, entendo e creo, non o digo con toda certeza, que o grupo de emerxencias municipal ten un plan de evacuación que utiliza en cada incendio. Entendo que para cada parroquia tendrá o seu plan de evacuación. A Estrada da Veiga, o arranxo, tomamos nota, Persigueiro, reunión do padroado. Esta semana estuvemos con membros do padroado, justificando unhas contas que solicitaban, e lle reclamei, lle dixen que había que facer esa reunión, que estamos pendientes desde fai, creo que anos, de mantela, e acordamos, pois, deixar pasar as festas, estas datas de Nadal, e marcar unha data para esta reunión. Ben, nada máis. Sí, aproveitando o turno de Robos, sumarme aos parabéns por estas festas, aos mellores desexos para 2023, simplemente iso, e agardemos que sexa dunha maneira ou outra 2023 sexa boa para Ribadavia, tamén no persoal dedicarlle e desexarlle o mellor a todos no persoal, e evidentemente políticamente aos esquerda desexarlle tamén o mellor, pero desde a fraternidade veciñal, independentemente das diferencias importantes políticas que poida haber, os mellores desexos no persoal para todos os membros e, sobre todo, para nosos vecinos. Grazas. Grazas, Brais. Sumámonos aos desexos do compañeiro, así o transmitimos para todos e todas. Quenda do Partido Popular de Robos e Preguntas.
Eu quería facer, non iba a intervir, pero simplemente un rogo, ou non sei se é máis ben unha consideración, pero que conste como rogo. Porque eu, como estou profundamente orgulloso dos meus compañeiros e compañeiras e do traballo que fan, pois creo que é bo que diga que me sinto plenamente representado por cada unha das intervencións e das palabras que les fan e as fago como miñas. Polo tanto, o bo que ten traballar en equipo é que tú te podes identificar e podes asumir como túas as palabras que dicen os teus compañeiros e compañeiras. Entón, quero que eso conste na acta. Gracias. Son as preguntas uns robos. A pregunta respecto aos puntos de acopio de material que ten a empresa Estraco a das obras das aceras de Francelo, saneamento, de San Cristóbal, perdón. Ten un punto de acopio no polígono industrial, vino outro día, en frente a Ferjón. Depois ten outro punto de acopio, se non me equivoco, no parking ese que está recurrido, que hai un contencioso que pesa sobre o Concello, que no parking que se fixo a carón do río Avia, do polígono industrial. Hai outro punto de acopio ali, que de feito en aquel punto de acopio é de pichi deste que de lado do río, deste que se quita das carreteras, dese machaqueo, e está tapado con sábrego. Non sei se para que non se vexa ou para que non se molle, non sei, pero bueno. Ese material, imagino que será un material que non está no sitio máis aceitado do lado do río, pero bueno, simplemente preguntar se os puntos de acopio son da empresa que está facendo a obra e se se valorou cando ven a ITV, porque esta obra vai prolongarse hasta marzo, cando ven a ITV a esa mesma zona onde está o punto de acopio primeiro que está diante de Fercón, se collen as dúas actividades. Bueno, xa non está, bueno, si xa non está. Bueno, yo un mes, ¿vale? Pues es un punto de acopio. Pero hay tuberías. Pero en punto de acopio. ¿Hay tuberías? Pregunto. ¿Hay tuberías? En punto de acopio hay tuberías, hay almacenadas. Bueno, pero ¿hay tuberías o no hay tuberías? Bueno, pero hay un punto de acopio. Bueno, vale, ok. Bueno, en fin, vale. Esas son as dúas preguntas. Si collen as dúas cosas, perfecto. Eu simplemente por si non, porque non hubiera problemas. E despois o do copio ese de terra e de residuos de asfalto que hai no parking que está ao lado do río Avia, vale. Despois tamén quería facer unha pregunta acerca de un acopio que hai de Perpiaño na Antigua Nacional, que supongo que sea por unha obra, pero bueno, eso está autorizado, me imagino. Está nunha finca privada, está ao lado da carretera, a carretera que vai hacia a antiga carretera nacional que vai a Barcia, por aquí pasando Rodríguez de la Fuente, un pouco máis adiante, a mão esquerda, hai un acopio de 2 ou 3 camións de Perpiaño. Despois tamén quería preguntar como está o tema do lavadero de Francelos, esas deficiencias que habíamos falado xa fai 2 ou 3 plenos, se xa se comunicou coa empresa e xa hai algunha data de reparación. Tamén quería preguntar, porque en ese sentido, a min sinceramente dame igual, pero quería preguntar si por parte da Diputación hai unha solicitud de recollida de lixo nocturno, porque, bueno, estando de concelleiro, recordo que o señor Ignacio Gómez me recriminara que eu non podían vir de noite. Entonces eu vin durante unha temporada, non sei se fai un mes ou fai 15 días ou fai 2 meses, pero durante varios días estuven recollendo o lixo de noite, vale? A Diputación Provincial. Por lo que sea, eu pregunto, por lo que sea. Eu estou preguntando, nada máis. Vale, tamén o Ponte da Foz, aquí sería un rogo que vamos a meter por escritos durante a semana que ven. A Ponte da Foz, referíame na miña intervención, cando falei da moción, na Ponte da Foz referíame a que ten xa moitos puntos de óxido nas unións, hai xa óxido que está saindo dentro a fora do ferro, burbullas de óxido. Tamén ten un problema na iluminación, a pasarela da Foz. Ten problemas na iluminación. De todo o LED que ten esa pasarela debe funcionar o 10%, o resto non funciona. Entonces,
facémoslo como rogo, pero aparte vamos a, na semana que entra, meter un escrito instando ao goberno a que proceda a reparación desa ponte, porque ao final eses puntos dos idos son peligrosos, non, para unha estrutura de ferro. Tamén outra pregunta, bueno, nos, evidentemente, na nosa acción de goberno, cando estábamos en el, fixemos algunha xestión por un tema dun novo vehículo para os bombeiros, enteríme fai pouco de que hai un adxudicado xa para o Concello de Ribadavia. Se isto é así, pois, noraboa para o Concello de Ribadavia, para o servizo, se me pode confirmar, basicamente. Outra pregunta máis, se teñen algún tipo de decisión tomada acerca ou se están ben feitas das tarxetas de aparcamento da zona verde nas que aparece a matrícula e o enderezo completo do propietario do vehículo. Nos consideramos, o Concello ten unha empresa que lle paga algo, unha anualidade de protección de datos, non sei se a esa empresa se o pediuse valoración antes de emitir esas tarxetas de aparcamento, ou se non se lle pediu que se lle pida, porque a mí pareceme, identificar o vehículo, matrícula e domicilio, se non está o coche, non é na casa, non sei. Poñer ao domicilio unha persona nunha tarxeta que ten que estar no parabrisas visible, non o vexo do máis aceitado. Pero, bueno, eso é unha cuestión que tamén sometemos a valoración do goberno. E pedímolo por escrito tamén 2 veces e non recibimos resposta. E a última pregunta que quería facervos é polo tema do camión este que no pleno do 29 de abril das compensacións que harían 64.996 euros en obras, non, de melloras de Aqualia, e un camión, un furgón dotado dunha cisterna, de acero galvanizado, tal. Quería saber cal é o modo e cales son as condicións de uso dese vehículo para o Concello de Ribadavia, se é unha limitación do tempo, se pode pedir sempre, cando les queiran, onde está, e nada máis. Gracias. O tema da retirada das tubaxes no punto do polígono están colocadas aí porque pararon en Nadal, como comentei antes. Se influíse ou molestase, se viñese a ITV, por suposto se retira. Os residuos de asfalto no río Avia, comentou que estaban arriba no parking, no aparcamento. Sí, bueno, pero si hai que quitalos porque houvese unha riada ou algo, pois teñen que retiralos, é evidente. Segundo acopio de Perpiaño Nacional 120 e de obras. Lavadoiro de Francelos está comunicado a empresa. Solicitude da Diputación para a recollida de lixo nocturno foi unha cuestión que o encargado Benito, podo dar nomes, me chamou uns días antes porque tiña un camión averiado e necesitaban vir 2 noites, se había algún problema. Evidentemente, non nos vai a quedar o lixo nos colectores sin recoller. Ademais, lle comentei que, bueno, as horas que non fosen moi tarde, antes das 12 da noite, creo que así foi. O rogo sobre o punto da Foz das unións de óxido na ponte, pois trasladaremos a incidencia, solventaremos canto antes. Vehículo de bombeiros sí que foi adxudicado. Decisión tomada as tarxetas de aparcamento da zona verde. Bueno, estes datos que veñen nas tarxetas, eu creo que non pon ningún número de piso ni nada. No, eu creo que só ven o número de rúa, se non me equivoco. E, ademais, comentar que está autorizado e firmado por cada usuario cando solicita, vale? Cada usuario cando recibe, sabe, se non quixera que non aparecesen os seus datos por protección de datos, pois nos diría algo e se solventaría. Como? Dime, Brais. Vale, non se pon nome de apelidos. Según me din, o interventor non vai ningún número, ni número de piso, ni nada, vale? Vai a dirección da rúa.
e ten que ir a, bueno, para que sepa a policía local que reside nesa zona, ten que ir a calle. De todos xeitos está autorizado, cando recollen cada veciño, está autorizada coa súa asignatura. O camión cisterna de 64.000 euros que dice, é que non entendín o que dixeche. Sí, vale, é o tema da cualia, vale? Falemos así claro, para que todos nos poidamos entender. Evidentemente, se está chovendo non podemos pasar a baldear as calles, vale? Se fai cando son épocas de bo tempo. Pois se fixo, sí que se fixo. Bueno, levantamos a sesión, felices festas. Ah, perdona, Yolanda. Un par de rogos tamén, moi rápido. Mira, a farola subindo a cartera de Castrelo, ahora non sei se a primeira ou a segunda, bueno, a altura da fonte, non funciona. Vale. Bueno, hoxe non me deu tempo, non salín de día, pero que eu sepa, vale, perfecto. Despois tamén recordarlle a Manolo que o burato aquel no camiño que se asfaltou na parcelara de Santo André, sigue ali o buratiño. E despois tamén, a ver, isto sei que é de difícil execución, pero vamos a ver, non sei se chamar de franxas de seguridade ou, bueno, coa prevención, igual a lei de prevención de incendios forestais é unha ferramenta para facelo. No verao o problema son os incendios, pero que agora no inverno o problema son as árboles. Outro día, por exemplo, caiu un árbol a escasos metros dunha casa, sei que hai outra casa que está con un árbol encima amenazando. Entonces, bueno, realmente por lei non sei cando se podría empezar a actualizar ou a pedir a limpieza destas franxas, pero creo que se debería empezar xa neso, porque, bueno, este ano tuvemos o problema dos incendios, pero ahora no inverno, pois o problema é eso, é a maleza e os árboles que están amenazando as casas. E, despois, nada máis, creo que Joli ten unha pregunta. Che contesto. Ben, eu entendo que se hai un problema de árbores que supón un risco ou hai un perigo para os veciños e veciñas, pois hai que solicitalo e hai que demandalo. Agora, co que choveu, pois, se cae algún, evidentemente o grupo de emerxencias pasa a retiralo, pero se vedes que hai algún que está para medio caer ou con estas chuvias, pois que hai risco para as persoas ou para as vivendas, pois se comunica e se pasa a retirar, ou se lle dice pois ao propietario, se hai propietario neste caso, pois que pase a retiralo. Sí. Vale, e o trasladamos tamén ao grupo de emerxencias. Eu, en canto preguntabas, xa lle preguntei ao interventor, pero vamos a ver, queremos abrir debate, estamos no tema de rogos, levades xa 10 minutos de rogos, este pleno hai que ordenalo, este pleno hai que ordenalo. Non, pero que abrimos os debates eternamente, levades 10 minutos de rogos e aquí os demais vos queixades que eu non pude intervir. Por favor, pero volves a falar do tema. O rogo xa está feito. As tarxetas non as fixen eu, estás moi equivocado. A ver, guardemos silencio, non berremos así. A ver, Brais, están dicindo o señor interventor que foron as do principio e hai autorización dos veciños, que lle dá igual cambialas. Se hai algún veciño afectado por a protección de datos, que veña ao Concello e se solventa, vale? Se está. Non tomamos a mal as vosos rogos ni nada. Perfecto, pois... Bueno, a ver.
Vale, si se pasaron por escrito e non se respondeu, eu descoñezo, digo así, descoñezo, e se trasladará a resposta, vale? E xa vos lo digo aquí. O veciño que teña problema, pois con esa situación, pois se solventa. Ven coa súa tarxeta, se ten algún problema con que veñan os datos aí, e o que non, pois hai unha autorización a través dunha asinatura. Yoli, túa quenda. Buenas noches. Mi pregunta era sobre un escrito que metimos, bueno, referente al horario de los locales. Varios locales, sobre todo el ocio nocturno, nos dijeron que querían si se le podía aumentar el horario en las fiestas o la de Navidad. Y entonces que, bueno, que lo iban a solicitar por escrito, y también nosotros metimos un escrito. Y como no contestasteis, era para saber si se le había autorizado, que abriesen más, ahora sobre todo en fin de año y en la noche de Reyes, o si no tuvieron contestación. Un rogo tamén, para o seguinte pleno. Sí, bueno, o noso grupo tamén ten dereito a rogo. Moi breve, que a quenda, o punto de rogos, se xa máis pautado por parte dos grupos. Que non se entren en debates, un rogo é un rogo, non é un debate, porque senón todos queremos debatir e dar a nosa opinión, como é lógico, e é o normal, vale? Solo eso, gracias. Bueno, levantamos a sesión. Feliz ano a todos e a todas.